Lugo non perdas o tren. Ese é o nome desta xornada de coloquio e de debate que organizamos hoxe na Diputación e Concello de Lugo en colaboración coa Confederación de Empresarios de Lugo e coa Plataforma en Defensa dos Servicios Ferroviarios da nosa provincia. Por este motivo, acompáñame nesta mesa Lara Méndez López, alcaldesa de Lugo, Jorge Somoza Lázaro, representante do Consello de Administración da CEL, Jesús Vázquez Varela, presidente da Plataforma de Lugo Non perdas o tren, e tamén contar ca presencia como poñentes e expertos de Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico, Xosé Carlos Fernández, enxeñeiro de Obras Públicas, e máis César Cordovilla, enxeñeiro de Camiños. Moitas gracias a todos pola vosa presenza. A verdade é que é unha auténtica satisfacción ver a tantas persoas neste salón de actos, pois é unha moi boa mostra de que a nosa reivindicación conxunta e compartida, que a provincia de Lugo conte con un tren do século XXI, non é un capricho dunha única institución ou dun colectivo, senón é unha necesidade para o desenvolvemento social e económico do conxunto do noso territorio. Non pedimos máis que outras provincias, pedimos que se faga xusticia social, que se garanta o dereito á mobilidade que temos todos os cidadáns de Lugo, en definitiva, que teñamos os mesmos servicios ferroviarios que as restantes provincias galegas. Espero que estas xornadas sirvan para aclarar algunha destas situacións e agora mesmo paso a palabra tanto á alcaldesa de Lugo, que ademais exercerá de moderadora deste coloquio, e seguidamente Jorge Somoza, Jesús Vázquez, Xoán Vázquez Mao, José Carlos Fernández e César Cordovilla, para seguidamente iniciar as exposicións dos poñentes e o debate conseguinte. Alcaldesa. Moitas gracias, moi boas tardes a todos e a todas, presidenta da Diputación e ao resto dos membros da mesa. Os irei presentando nominativamente no transcurso da xornada. Primeiramente, terán a palabra, como ben decía ahora o presidente, Jesús Vázquez e Jorge Somozas, como representante, como presidenta da Plataforma Lugo Non perdas o tren, e como representante da CEL, como conselleiro da CEL, que son uns poucos promotores desta iniciativa. Polo tanto, parabéns e felicitacións por reivindicar o que é imprescindible para o desenvolvemento da nosa cidade, por reivindicar as infraestructuras e por querer que Lugo teña unhas infraestructuras propias do século XXI e, ademais, unhas infraestructuras que nos permitirán ter futuro e aínda nos faltan e, polo tanto, seguiremos reivindicando estas infraestructuras, como decía, que ademais nos darán un pulo social económicamente, desde un punto de vista económico, como decía, desde un punto de vista social. A vertebración do territorio ten que vir das mãos das infraestructuras, unha vertebración social tamén, porque senón nos obligará a estar aillados do desenvolvemento, a estar aillados desde o punto de vista tamén xeográfico co resto da comunidade e aillados tamén da comunidade do resto de España e tamén incluso de Europa, porque o ser comunidade periférica ou temos unhas infraestructuras do século XXI que nos permitan ter estas comunicacións ou senón estaremos aillados do mesmo. Queremos loitar polo transporte de pasaxeiros a nivel autonómico e a nivel estatal, como decíamos, pero tamén o transporte de mercadorías para facernos unha cidade competitiva como o resto das cidades e ter capacidade de desenvolvemento e non quedarnos ailladas. A verdade é que a vontade política é imprescindible para impulsar as infraestructuras, nós témolo demostrado, nós reivindicamos sempre as mesmas infraestructuras e as mesmas necesidades, porque independentemente de quen goberne cada administración, as necesidades son as mesmas e, polo tanto, como responsable, en este caso local, pero como ben decía tamén o presidente, desde a responsabilidade provincial, reivindicamos aquilo que é necesario para o desenvolvemento social e económico de Lugo e da súa provincia. Queremos ter infraestructuras como a que presentábamos no día de ontes, esa intermodal, que por segunda vez poñemos en marcha un anteproxecto, a primeira vez, como ben saben todos e todas, pero a veces hai que recordalo, porque a memoria a veces é moi frágil, é bon telo presente. Xa había un anteproxecto axudicado para a realización dese proxecto no ano 2011 que quedou olvidado nun caixón e ontes novamente volvíamos a poñer en riba da mesa da xenda política
unha intermodal para seguir loitando por esas infraestructuras tan necesarias e tan importantes para non quedarnos aillados nin de Galicia nin do resto de España. Polo tanto, é o que vamos a reivindicar e vamos a poñernos, polo menos eu, sempre os intereses da cidade de Lugo por riba de calquer interés partidista, porque creo que, ademais, é a nosa obriga, é o que nos demandan os veciños e veciñas, e para iso é para o que estamos exercendo os cargos públicos. Polo tanto, novamente, parabéns tanto á Confederación de Empresarios, que sei que, ademais, tamén unha infraestructura tremendamente demandada pola CEL para que se sigan implantando empresas na nosa cidade, para que siga tendo capacidade de ser atractiva para futuras empresas, para seguir xerando así economía e para seguir xerando empregos necesitamos facer de Lugo unha cidade atractiva para a implantación de novas empresas e para que se manteñan as existentes e, polo tanto, sei que son grandes defensores e arduos defensores desta reivindicación, así como a plataforma Lugo Non Perdas o Tren, que precisamente se creou con esta finalidade de reivindicar as infraestructuras ferroviarias pola súa importancia vital para pensar nun futuro con expectativas e un futuro con ilusións para a nosa cidade. Polo tanto, como decía, en primeiro lugar, van a ter ese turno de palabras primeiramente Jorge Somoza como conselleiro da Administración da CEL e a quen lle paso agora o turno. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, pois, gracias. É un placer estar aquí con xente de representacións de Lugo, defendendo algo que xa a CEL leva defendendo desde hai moitos anos, que é o desenrolo desta provincia marginada nos últimos 10 ou 12 ou 15 anos, a pesar da cantidad de fondos europeos que entraron en este país para conseguir un equilibrio territorial a nivel económico e social, pois Lugo consideramos os empresarios de Lugo que foi unha provincia marginada neses fondos, co cual ainda se ampliou máis a brecha que hai entre as provincias periféricas, véases norte, Coruña e sur, Vigo, donde a maioría dos fondos que tiñanse que distribuir de feita axeitada nas provincias máis pobres ou menos atendidas, como eran Lugo e Ourense, pois escaparon por onde o capital sempre busca onde hai capital, e é máis rentable, non? E o poder sole estar sempre a carón do capital. Bueno, de alguna maneira, a CEL, como representante dos empresarios, sabe que sin estructuras un pobo non medra, o capital das empresas escápase daqui, entonces Lugo necesita, lógicamente, o tren, necesita vertebrar a súa provincia con autovías a Santiago, que ainda lle falta un cachiño, a Ourense, que está sin vertebrar, temos a estructura que une o norte e o sur e o centro sin acabar, porque para ir á costa ainda hai que andar un cacho de montaña complicado, para ir a Viveiro, a zona máis productiva da provincia, que é a zona norte, a zona rica, a zona do mar, sigue un pouco aillada en infraestructura. A zona sur, pois temos unha vía rápida que acumula gran cantidad de accidentes, porque estaba contemplada para unha autovía que non dá chegado tampouco, sigue sendo unha vía peligrosa, onde cada vez limitan máis a velocidade polo risco que ten. E segundo, o tren, o tren que consideramos, nunca pedimos andar en Porsche, pero si ter un tren digno do siglo XXI para podernos desplazar e para poder desenrolar as novas actividades empresariais. Salir de Lugo para ir a facer unha gestión a Madrid, etc., pois significa ir a coller un avión a Santiago ou a Coruña, pérdidas de tempo, etc., o cual complica moito a labor empresarial, que hoxe está moi globalizada e que necesita facilidade de accesos e facilidade de movilización. E tamén é importante, como dentro das cousas que levamos reivindicando infraestructuras, somos a única provincia con zona de mar que non ten autoridade portuaria, que é outra reivindicación que estamos facendo ano tras ano, reunión tras reunión, e despois a entrada da última oportunidade que temos, que é que Monforte non morra como centro ferroviario de entrada de mercancías, onde xa hai unha inversión feita, que é o Porto Seco, que eu creo que, non sei, non sabemos nin onde está, porque fai 15 anos que está feito e ainda non se lle abriu nin a porta, non, para ventilalo.
Entonces, bueno, todo isto é moi importante para o empresariado galego. A xente nova de Lugo está escapando a outras provincias e o empresariado agora que quere facer unha inversión xa dicen que, bueno, facer unha inversión en Lugo é doblemente arriesgado polas perspectivas de futuro. Entonces, aquí non estamos pedindo, estamos exixindo, que hai que exixir que os políticos de alguna vez señan objetivos e fagan inversións capaces de que a zona interior de Galicia non se quede totalmente abandonada, porque Galicia, sin a zona interior, é media Galicia e non vai ter futuro tampouco. Ou vamos todos xuntos ou non hai futuro. Sin máis, agradecervos e pedirlle ao pobo de Lugo que, bueno, porque se hai que salir á rúa, habrá que salir á rúa, pero isto non podemos perder o tren, porque é das poucas oportunidades que nos queda en este momento, e as decisións están encima da mesa, como nos dirán os técnicos e os especialistas en todo isto que nos acompañan hoxe. Gracias e nada máis. Moitas gracias, Jorge. Agora ten o turno de palabra Jesús Vázquez, que, como decíamos, é o presidente da plataforma Lugo non perdas o tren. Gracias, alcaldesa, presidente da Diputación, alcaldesa de Lugo, meu bon amigo Jorge, a representación da CEL, ponentes que nos están acompañando nesta mesa. Eu quero dicir que para nós, desde Lugo non perdas o tren, é un día importante pola calidade, evidentemente, dos ponentes. Sí, se me escoita? Sí. Dicía que para nós é un día importante e unha xornada que, ademais, toma como nome o nome da nosa plataforma. Lugo non perdas o tren. Un nome metafórico porque, inda que nos referimos, digamos, de forma material ao ferrocarril, tamén pretendíamos, con este nome de Lugo non perdas o tren, que Lugo non perda o tren do futuro, o tren das oportunidades, e que esas persoas que moitas veces, en plan derrotista, nos comentan que Lugo está morto, non ten futuro, que non teñan razón, e que, polo tanto, Lugo non perda o futuro e non perda, entre outros, os servicios de ferrocarril. Eu quixera dicirvos que se unha lección aprendimos ca reivindicación da hemodinámica 24 horas, da radioterapia e da medicina nuclear, foi que se os lucenses nos xuntamos en torno a algo xusto, somos capaces de conseguilo sempre. E que ese espírito que a veces nos dicen de xente conservadora, de excesivo conservadurismo, de xente acomodada e de xente pouco reivindicativa, eu creo que non é certo. E, evidentemente, que o demostramos. Demostrámoslo ca hemodinámica, demostrámoslo ca radioterapia, e, posiblemente, Jorge dicía hai un momento, o teñamos que demostrar con outros servicios, como son as autovías ou o ferrocarril. Cando creamos Lugo non perdas o tren, fixémolo no mesmo sentido que facíamos a reivindicación da hemodinámica, algo aberto a todos, no que todos tuveran cabida, no que naide se considerara excluído e no que todo o mundo pudera estar. O obxectivo, pois comentou-no tamén a alcaldesa, que un tren do século XIX, que é o que temos ahora mesmo, pase a ser un tren, uns servicios ferroviarios do século XXI. Moi resumido, ese é o obxectivo de Lugo non perdes o tren. Unha plataforma que contou desde o principio con uns apoios que quero destacar, e vou a ser moi breve na intervención, que foron, Lugo non perdas o tren xurde hai aproximadamente 5 anos, a Diputación Provincial de Lugo, que nos apoiou desde o principio, tanto o actual goberno como o anterior, na persona de José Ramón Gómez Besteiro, co que empezamos os primeiros apoios para Lugo non perdas o tren. Como non o Concello de Lugo, que tamén foi un dos concellos, xunto con 20 concellos máis da provincia que se sumaron á plataforma, os colexios profesionais, a Confederación de Empresarios, da que sempre fomos da súa man, distintos partidos políticos e de distinto signo, que clarifican que a plataforma evidentemente non ten intereses políticos, entidades sociais,
Estou vendo, por exemplo, o presidente da Federación de Comercio, unha entidade que desde o principio nos apoiou. Entidades sociales, Cruz Vermella, medios de comunicación. Todo ese conxunto fixo posible e fai posible Lugo non perdas o tren. Pero houve, falando de apoios, algúns apoios singulares que eu quero citar hoxe. Quero citar hoxe como singular o apoio de Lara Méndez. E vou circunscribilo a unha circunstancia que estará na memoria de algúns de vós. Eu quero lembrar cando pedimos que a fachada do Concello de Lugo tuvese a pancarta Lugo non perdas o tren, para que a cidadanía visualizara esa reivindicación nosa. Foi algo moi contestado, e foi algo problemático. A alcaldesa implicouse. Para nosotros foi un apoio moi importante en un momento que estábamos iniciando a plataforma, como foi o de Isabel Pardo de Vera, a presidenta de Adif. Mirade, vou vos contar un exemplo que o mellor o vistes nos medios de comunicación estes días. O meu compañeiro e motor da plataforma, José Manuel Carballo, puñalle un correo electrónico á presidenta da Adif hai uns días e pedíamos a limpieza da Ponte da Chanca. Xa sei que non é o máis importante dos servizos ferroviarios, pero é un monumento que está a punto de cumprir 150 anos. Bueno, pois o día seguinte, a Brigada de Conservación de Adif, formada por 12 membros, estuvo 15 días hasta deixar impecable a Ponte da Chanca. A iso nós chamamos de apoios singulares. Como singular foi conseguir o aparcamento que hai hoxe ao lado da estación que posibilita 200 plazas diarias de aparcamento. Apoios singulares o citaba o da Diputación Provincial e singulares tamén, non sei se está entre o público, por exemplo, o de Regina Polín, a alcaldesa de Guitiriz, que cada vez que facíamos o Día do Veciño singularizábase traendo aos seus veciños en tren para demostrar o que é vir desde Guitiriz a Lugo e as malísimas comunicacións interiores que temos. Durante estes preto de 5 anos desenrolamos un montón de accións, unhas con máis difusión, outras, o mellor, con non tanta, pero foron accións que cristalizaron en mocións nas institucións, en recollida de sinaturas, en viaxe cos políticos para facer o tránsito, o traxeto Lugo-Monforte, concentracións, o Día da Maleta, seguramente moitos de vós participastes en aquela concentración que fixamos na estación con maletas e eslogans de viaxes que nos gustaría facer e non podíamos, pancartas nas entradas da cidade para visualizar toda a problemática, viaxes a Madrid que fixemos con Adif, xuntanzas con cargos de Renfe, en fin, as accións foron moitas, pero non é o pasado que nos interesa, é o futuro. E respecto ao futuro, e xa vou rematando, vou vos a dicir que vamos a intentar facer realidade un dos eslogans da Federación Veciñal. Un dos nosos eslogans dice: nunca deixes de loitar. Nosotros nunca vamos a deixar de loitar en beneficio dun ferrocarril digno e duns mellores servicios para Lugo. Non os pedimos, exixímolos, temos dereito, os necesitamos e os vamos a conseguir. Moitas gracias. Moitas gracias, Jesús, polas túas palabras. E agora iniciamos un pouco a segunda parte, como decía, de expertos na materia para debatir, e despois abriremos tamén turno de intervencións. E para iso ten, en primeiro lugar, a palabra Xoán Vázquez Mao, que, evidentemente, a Jorge e a Jesús non fai falta presentación, porque son sobradamente coñecidos na cidade e coa súa trayectoria detrás de cada un deles, pero, por se acaso, alguén na sala non conoce quen é Xoán Vázquez Mao, decir que é secretario xeral do Eixo Atlántico desde o ano 95, que ostenta tamén o cargo de secretario xeral da RIET, que é a Rede Ibérica de Entidades Transfronterizas, e secretario xeral tamén da CECINC, que é Conferencia de Redes de Cidades Europeas Transfronterizas e Interregionales. Tamén é membro do Grupo de Reflexión para a Reforma da Comunidade do Traballo Galicia Norte de Portugal,
do Consello Galego de Acción Exterior e do Grupo de Traballo de Eurocidades Chaves Berín, así como analista político, articulista, e que ademais é unha persona que nunca deixa indiferente a ninguén. Pero, sobre todo, Vázquez Mao, aparte de amigo, tamén é un dos grandes defensores moi combativo e comprometido dentro da mellora das liñas ferroviarias de Lugo, do tren Lugo-Ourense e da elección tamén de Monforte como punto de intercambio, como nudo logístico, como nodo do corredor europeo do transporte de mercadorías que tamén facía referencia na súa intervención Jorge. E, polo tanto, un gran defensor destas infraestructuras para Lugo, para Galicia, para Portugal, para o eixo interior, facendo referencia á importancia tamén do desenrolo e do crecemento da Galicia interior, e onde aí, evidentemente, a nosa cidade xoga un papel fundamental importantísimo. Por lo tanto, Xoán, en primeiro lugar, moitísimas gracias por estar hoxe aquí, e tes agora o turno de palabra. Non te importa que fale de pé, non? Non? Bueno, que... Sí, gracias. Se estou sentado, igual me aburro tanto que me quedo dormido. Bueno, moitas gracias, Darío, moitas gracias, Jesús, por haberme invitado. Espero que despois de invitarme siga sendo presentación de veciños e non te cesen. A todos os demais colegas de intervención. E deixo para o final a Lara, porque pública conocida a debilidade que eu teño por Lara. Dos 36 alcaldes que se convivo e presidentes da Diputación no eixo, teño especial debilidade por Lara, porque levamos ano e medio viaxando xuntos, indo a Madrid a reunións. E indo a reunións xa co goberno anterior para falar do tren, para falar de intermodal. Cando o goberno anterior nos pedía discreción para evitar problemas internos. E Lara nunca xamais traicionou esa petición de discreción que lle pideu o goberno anterior, que non era do seu partido, obviamente, para conseguir resultados para Lugo. E cando vives nun medio onde a xente, perdóname a expresión, coloquial, perde o cu por sair na foto, uns veñen a vender o que dicen que van a facer e outros veñen a vender o que en 7 anos non fixeron, e todo o importante facerse a foto, eu valoro moitísimo a xente que traballa pola súa cidade e que non vai correndo a facerse a foto, porque o importante era ter o tren e ter a intermodal. Por eso eu teño unha especial debilidade por Lara. Dito cual, quero aclarar dúas cousas. Eu non veño a falar de Lugo non perdas o tren. Eu veño a falar de Galicia non perdas o tren. Sí, vou a falar de Lugo, pero eu lle chamo Galicia non perdas o tren. E eu non veño a falar de infraestructuras, eu veño a falar de ordenamento do territorio. A clave, o principal, é o ordenamento do territorio. As infraestructuras son unha ferramenta para o ordenamento do territorio. O vou explicar gráficamente. Pasamos a primeira, por favor. Solo vou a ter dúas, Non sei se vedes este mapa de metro. Este é o mapa de metro da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, que configuramos 7 millóns de habitantes, o que nos coloca na terceira área urbana da Península Ibérica. Primeira Madrid, segunda Barcelona, terceira Nos e cuarta Lisboa. E vedes que cada barrio ten o nome dunha das nosas cidades. Miradeo en clave non de Lugo, nin siquiera de Galicia, miradeo en clave de Europa. Xa non vamos a falar de Singapur, xa non vamos a falar das cidades, das megapolis, verdad, de Asia, vamos a falar das cidades europeas. Vamos a coller, por exemplo, unha cidade tipo Londres, alrededor dos 10 millóns de habitantes, donde ir, por exemplo, que neso coñezades, supoño que moita xente haber estado en Londres, o metro non falo dun tren, falo do metro de Heathrow, por exemplo, ao centro de Londres, a Holborn ou a Piccadilly, leva 45 minutos. O metro de Heathrow, que é área metropolitana, el Gran Londres, verdad? Pois hasta as Docklands, por exemplo, hasta o barrio Novo Olímpico, leva 1 hora, 1 hora e cuarto, que é o tempo promedio de movimento entre as nosas cidades. Pois ben, se nós configuramos unha cidade virtual de 36 barrios con 7 millóns de habitantes, non coñezo ningunha cidade que pelee os barrios uns contra outros, que pelee os aeroportos uns contra outros. Eu nunca vin que peleen Heathrow contra Gatwick, ni Gatwick contra City, ni City contra Stansted, nin os seus portos, nin que deixen a cidade, a mitade da cidade, sin
o tranvía que o tren. Porque o tren é o tranvía desa cidade. Todos estamos obsesionados co AVE, do AVE falamos despois, pero o importante son as medias distancias e as mercadorías. E as medias distancias configuran o metro desa cidade. A única cidade que coñezo que ten dos sistemas distintos é Berlín, que na antigua parte oriental ten o tranvía e na parte occidental ten o autobús. Pero vos imaginades unha cidade virtual donde a mitade da cidade non teña comunicación coa outra cidade, donde a mitade dos barrios da cidade onde residen, pois o mellor 2 millóns de personas non teñan comunicación co lado da costa. Como pode funcionar esa cidade? Por lo tanto, eu falo de Galicia non perdas o tren e falo de ordenamento do territorio. E iso quero deixarlo claro para que entendades o que vou a explicar, verdad? Lugo queda, non sei, máis ou menos a uns 100 e tal kilómetros de Coruña. Bueno, iso é unha forma de velo, pero podemos velo de outra forma. Lugo queda 100 kilómetros máis perto de Madrid do que está Coruña. E as mercadorías que veñen ao Porto de Coruña, ao Porto de Vigo, Pontevedra, etc., teñen que, bueno, de Vigo por Ourense, pero as do norte, Ferrol, Coruña, teñen que pasar por Lugo. Temos dos portos exteriores. No conxunto da fachada ibérica temos 3, o de Sines, no Alentexo, Coruña e Ferrol. Os megabuques novos que veñen pola ampliación do canal de Panamá, os megabuques que veredes inmensos, cheos de contenedores, verdad? Só poden atracar por calado no porto exterior de Ferrol. E logo a continuación no de Sines, logo a continuación no de Coruña, e aí acaba o calado. Logo temos outros portos de embarque fantásticos. Temos outros portos de embarque fantásticos, de abrigo fantásticos. Pero estamos falando da importancia que teñen os portos exteriores para o calado que precisan esos barcos para que podan entrar en Europa por esta zona. Europa só ten 3 zonas portuariamente, digamos, compactas e amplias. A primeira é o eixo anseático, no norte, Hamburgo, Gans, a zona de Polonia e Alemania. Non compiten con nós, obviamente, e eles están apostando pola nova ruta que estáis intentando abrir a Asia polo Ártico, que, como sabedes, é a ruta máis curta. Logo está o aeroporto de Rotterdam, que xa está completamente saturado. E logo estamos nos que competimos con la zona del Havre, en Francia, en ser, digamos, outro gran referente portuario, non só con América del Norte, América do Sur, e especialmente con Asia a través do Canal de Panamá. Claro, nós somos os máis competitivos. Si poñemos en sistema portuario coordinado todos os nosos portos, Sines, Setúbal, Lisboa, Leixó e Esporto, Viana do Castelo, Vigo, Pontevedra Marín, Vila García, Coruña e Ferrol. Estou falando xa sin contar os do norte de Lugo, que está xa máis vocacionados hacia pesca e un determinado sector de mercadorías, verdad? Pero claro, alguén se imagina crear un sistema portuario sin ter unha conexión ferroviaria norte-sur? E alguén se imagina un sistema norte-sur sin ter as saídas hacia Meseta e hacia Francia? E esas saídas son 3. 2 que xa están aprobadas. A saída que sale de Sines, Lisboa, Badaxoz, por ali sube a Castela-La Mancha, bordea Madrid, vai a Zaragoza, e dende Zaragoza, por Euskadi, entra en Francia. A outra é a de Aveiro. Aveiro está, como sabedes, 50 km ao sur de Porto, e é Aveiro, Vilas Formosos, Salamanca, Venta de Baños, e dali por Euskadi a Francia. E a terceira, que por fin xa conseguimos que este aprobada pola Comisión Europea e pendente de ratificación por o Parlamento, pero que é automática, verdad, é a nosa, a galega. E a galega xa está dibuixada. E non hai que marear máis a perdiz, e non hai que facer máis ruído. A galega sale de Monforte, é dicir, Coruña, Vigo, Ourense, Monforte. Aínda que non está dibuixada, tamén será Coruña, Lugo, Monforte, Monforte, Barco, Ponferrada, Astorga, Venta de Baños, Francia. Xunto con o noso presidente, que é o actual alcalde, o actual presidente noso, e o alcalde do Barco Valdeorras, estivemos os dous co coordinador europeo da Corredor Atlántico en Bruselas con Carlos Secchi. Non vos estou contando cosas que me contaran. É así, xa está aprobado.
Por lo tanto, non sei a que veñen tanto ruído, que se a opción de non sei que se a opción de non sei canto. Non maremos a perdiz. Que é unha especialidade moi galega e é unha especialidade que lles vai moi ben en Madrid. Porque mentras os galegos nos peleemos, non hai que investir. Vamos a deixar que primeiro se poñan de acordo entre eles. E xa cando foi o AVE, acordadevos todos os líos que hubo. Non, xa está, punto e final. Acabou, non é discutible. Primeira cuestión. Pero es que, ademais, eu, como decía Lara, defendo esa opción. E defendo esa opción por dúas razóns. Primeira, cando se fai unha infraestructura, a cuestión non é por onde se fai antes, por onde é máis económico. A cuestión é por onde va a ter máis impacto positivo no territorio. Por onde va a xenerar máis actividade económica. Donde vai a incidir sobre a zona máis deprimida e con máis problema demográfico. Non interesa se o investimento é máis ou menos, sino o impacto do investimento. Primeira cuestión. Segunda cuestión. Nos trouxemos aquí a un dos responsables europeos, Carlo de Grandi, e fixéramos unha reunión en Monforte, hai anos. Invitamos a Xunta, invitamos a responsables do goberno portugués, invitamos ao que entón era secretario xeral de Infraestructuras en Madrid, a Manuel Niño. E Carlo de Grandi analizou o tema e nos dixo: traede todas as mercadorías por Monforte. Traédelas en tren, traédelas en autobús, en camión, como que irades. Concentrádelas en Monforte. E concentrádelas en Monforte por dúas razóns. Primeira, Monforte é o centro de Galicia. Bueno, vamos a pelear ahora cos de Lalín, pero no senso que estamos falando é o centro de Galicia. E segundo, Monforte é o que ten as millores condicións, tanto agora como de ampliación do Porto Seco. Claro, non é o que hai agora, que non hai nada. Falabas antes do Porto Seco, investimentos, que non hai nada. Es que, ademais, os expertos que trouxemos en Porto Seco nos dixeron: isto non é un Porto Seco. Isto non ten a morfoloxía dun Porto Seco. Isto é un polígono industrial, bueno, daquela maneira. E, ademais, sin industrias. Non é un Porto Seco. Pero ten que ser un Porto Seco. E un Porto Seco, se entrades nos Portos Secos, se entrades no de Báltico, se entrades e o vedes por internet, cando chega a unha determinada velocidade de cruceiro, require un espacio que moi poucos sitios teñen. E Monforte o ten e o ten para ampliar. Porque os novos trenes van a ser trenes de 750 metros que requieren unha logística especial para armar esos trenes. E porque os nosos portos, pola súa dispersión, dificilmente consiguen montar todos trenes diarios de 750 metros para que sexa rentable operalos. Pero a concentración das mercadorías en Monforte sí va a posibilitar, como mínimo, garantir que va a haber un tren diario. Claro, o problema de que hai xa non hai xa trenes é que hai xa non hai xa quen os opere. Porque de que nos sirve ter trenes se logo non temos operadores, porque, lóxicamente, non lle é rentable. Acabamos de ver hai pouco tempo a estación de San Cristóbal en Coruña que a pecharon porque o último operador ferroviario marchouse. Por lo tanto, o tema de Monforte para min non ten ninguna dúbida. Non é unha cuestión de que te guste máis, te guste menos, é unha cuestión de sentido común. Claro, por que unha liña? Home, creo que todos temos moi claro a experiencia dos 3 aeroportos. Temos 3 aeroportos, mentras que o norte de Portugal, que tamén é noso, ten un. O norte de Portugal ten 57, 58 destinos. Bueno, ahora acaba de chegar xa un novo destino a Dubái. Sumando todos os aeroportos galegos e incluindo as subvencións que algúns alcaldes dan as liñas aéreas, verdad? E liñas que, personalmente, non sei moi ben a onde van, nin para que sirven. Pero, claro, sumándolos todos, non chegan a mitade do que ten Porto. Pero es que, máis, en Porto, tes conexión cos grandes hubs internacionales. Porque, claro, o mundo non está, cando non vives nunha catedral, pero nunha capital, o mundo non está a un voo. O mundo está a unha escala. Ou, por lo menos, temos que tentar que este a unha escala. E os grandes hubs onde se concentran as escalas, o primeiro é Frankfurt, o segundo é Londres, tanto Gatwick como Heathrow, o terceiro é o Charles de Gaulle de París, o cuarto Frankfurt, Francia, o cuarto non sei se en Madrid, non estou seguro, porque o compite, me parece que con Ámsterdam, o cuarto é Bruselas e o quinto é Madrid. Claro, dende Porto teñen vos a todos eses.
E aos que veñan a continuación, a Milán, a Ámsterdam. Desde os outros aeroportos temos unhos voos fantásticos que van a Murcia, a Sevilla, a Bolonia, que Bolonia está moi ben para pasar un fin de semana, verdad? A Edimburgo, que é un sitio fantástico para pasar un fin de semana. Pero quen colle un avión para traballar, para ir alí? Sabedes cal é o aeroporto de Inditex, de Zara? Zaragoza. Sabedes cal é o aeroporto da pesca de Vigo? Vitoria. Levan o peixe en camións até Vitoria e ali o embarcan en avión. Queremos volver a repetir o mismo problema dos 3 aeroportos galegos, porque o lóxico habría sido ter 2 aeroportos, un no sur en Porto e outro no norte en Galicia. E teríamos concentrados os destinos, teríamos destinos e, ademais, competencia para que os precios melloren e unha conexión ferroviaria axeitada entre os 2 aeroportos. E en vez deso, que é o que temos? 3 aeroportos que xa vemos como están. E ainda por riba queren competir os 3 con Portos, que é unha cosa ridícula, verdad? É como se un tipo de 20 kilos quere competir con un que pesa 150. Claro, da primeira hostia que lle mango de 150 xa non levanta a cabeza. Queremos volver a repetir o mismo cos trenes. Queremos facer 3 salidas para dispersar as mercadorías e que ningún operador lle interese operar esa liña. Non aprendemos nada do pasado. Non é unha cuestión cualquiera. É unha cuestión onde nos estamos xogando o futuro. Por certo, este problema non o teñen no Mediterráneo. Porque o problema non é norte-sur. Non é Coruña-Vigo, non é norte-Galicia, norte-Portugal, non é o Porto Lisboa. O problema é Atlántico-Mediterráneo. Porque un señor que se chamaba Franco apostou polo Mediterráneo. E os nosos pais e os nosos avós tiveron que marchar a traballar o Mediterráneo, verdad? Sobre todo aquí, nesta provincia, en Ourense. E o Mediterráneo colleu poboación. E como ten máis poboación, ten máis diputados. E como ten máis diputados, ten máis peso político. E cando hai gobernos débiles, necesitan 2 votos para ser nominados, para ser designados, para ser electos, e tamén para aprobar os orzamentos. Logo, onde van a levar os investimentos? A onde hai máis poboación, máis diputados ou a donde hai menos. Logo, tamén nos estamos xogando o futuro en clave de toma de decisión e de influencia política. E iso, ao final, se traduce en cartos. E en estas cuestións, todo o que non son contas, son contos. Por lo tanto, temos que empezar a ter claro tamén que é o que defendemos e se vamos a seguir sendo dispersos ou vamos a concentrar realmente para poder sair da situación na que estamos. Se falaba de Ourense. Pasamos, por favor, a seguinte. Mirade. No. E outra. Exactamente. Eso que vedes aí, non sei se podría ampliar un pouquiño. Podría ser, por favor? Moito. No, tanto non. Así, un poquinho. Aí, perfecto, gracias. Isto é o mapa ferroviario do Eixo Atlántico. O mapa ferroviario da Eurorrexión e o que foi aprobado por consenso de todos os alcaldes, alcaldesas e presidentes da Diputación que o integran. Un eixo vertical. A diferencia de cores é que en vermello son as que están xa modernizadas e en rosa as que non están modernizadas e en amarelo as que aínda non existen. Un eixo vertical que dende Ferrol e por Aveiro chegue até Lisboa e conecte toda a fachada atlántica. Que non queremos que sexa AVE. E sabedes por que non queremos que sexa AVE? Porque temos unha cidade importante cada 70 kilómetros como máximo. E logo falaremos deso cando falemos de aquí de Lugo. E se vou mal de tempo, me avisades, por favor. Pero o AVE é como o avión. O avión vallas de Santiago ao Porto ou de Santiago a Nova York, ten 15 minutos para despegar e 15 minutos para aterrizar. E o AVE non frena en seco. O AVE, canta máis velocidade colle, máis tempo necesita para frenar. Queremos un AVE para que salga de Coruña e pare en Santiago a 60 kilómetros. Para que salga de Santiago e pare en Pontevedra a 50. Para que salga de Pontevedra e pare en Vigo a 30. E así podo seguir con todo un continuo até Lisboa. Non. O que queremos é un tren de velocidade comercial 150, é dicir, velocidades punta hasta 200,
con paradas, desaceleración e aceleración, que nos permita tempos competitivos e costes realistas para despois podelo manter. Porque non estamos falando de ter un tren eléctrico para xogar na casa e cando nos aburramos o apartamos. Hai que facelo, pero despois hai que mantelo. E manter un tren é mantelo con fondos públicos. E os fondos públicos dan para o que dan. E os precisamos para as infraestructuras, pero tamén para a sanidade, tamén para a educación. E é verdad que os fondos hai que invertirlos en isto, non en rescatar bancos. Pero, aínda concentrándolo en isto, tamén dá o que dá. Por lo tanto, temos que saber cal é o nivel de calidade e de competitividade realista co perfil do territorio. Logo, vedes que temos 3 eixos de saída. E na parte entre Monforte e Ourense, vedes que temos 2 liñas. Porque hai anos estaba previsto que a entrada en Galicia fora por Monforte e dende Monforte baixara, subir a Lugo, baixar a Ourense, fora por Ourense a Vigo e por Lugo a Coruña. Bueno, en aquel momento houve unha guerra, da que xa se pode falar, que eu a vivín, verdad, entre dos alcaldes moi bons, os dos do mesmo partido, un sector rural e outro sector urbano, que foron Nazario Pín de Monforte e Manuel Cabezas de Ourense. Manuel Cabezas tiña o apoio a Madrid, Nazario Pín tiña o apoio de Santiago e ao final ganou a batalla a Madrid e o AVE entrou por Ourense. Cando o AVE entrou por Ourense, o que se dixo é vamos facer tamén que as mercadorías entren por Monforte. E todos o aceptamos, porque se vos fixades a distancia Monforte-Ourense supoñía unha diversificación das 2 liñas que configuraban un motor de desenvolvemento para o eixo interior entre Ourense e Lugo. E, por lo tanto, dixemos, nos parece ben esta división, aceptámosla e pasou a ser unha posición de consenso que nos seguimos defendendo e da que non nos imos a apartar. Pasaxeiros por Ourense, mercadorías por Monforte. E iso quere decir que a liña de Ourense non se poda utilizar para as mercadorías. Por suposto que se pode e se debe utilizar para comunicar coa meseta. Pero o corredor atlántico, a liña que conecta con Francia é Monforte, Barco, Ponferrada, Astorga, Venta de Baños, Euskadi, Francia. E non hai que pelealas, non hai que tirar pedras sobre o propio tellado, porque precisamos as 2 para o desenvolvemento do eixo interior entre Monforte e Lugo, que é o mesmo eixo. Peleamos por qué? Porque son 2 provincias, é absurdo, si a mesma necesidade, o mesmo territorio. Si cando vemos dende o avión casi te parece que son as mesmas leiras. Somos tan localistas, como dicen os portugueses, tan bairristas de barrio, que incluso queremos confrontar Lugo con Ourense cando as necesidades son as mesmas. É completamente absurdo. Que o corredor vaya Coruña, Vigo, Ourense, ten a lógica de que eso nos permite modernizar o eixo vertical entre Ferrol e Lisboa. Por lo tanto, claro que aceptamos. ¿Eso quiere decir que as mercadorías de Coruña e de Ferrol vayan por Ourense? En absoluto, menudo disparate. Esas mercadorías van a vir por Lugo, Coruña-Lugo. Que esa liña non é corredor? Non pasa nada. Es que non todo va a ser corredor. Vamos a ver, Río Miño só temos un, pero no Miño desemboca o Sil, desemboca o Cabe, desemboca Bao, desemboca, etcétera, etcétera, etcétera. Es que cada un quere ter o Miño na porta da súa casa. Corredor hai un. En toda Europa hai, non sei, son 7 ou 8 corredores. E en esos corredores é onde van confluindo as liñas. Por lo tanto, a liña que vai de Coruña ou de Ferrol, que vai cara ao exterior por Monforte, ten que vir por Lugo. E por eso estamos defendendo eso. E por eso nestes orzamentos, que ao final nos echaron a aprobar, xa está prevista unha dotación para modernizar a liña Santiago-Lugo, tanto en mercadorías como en pasaxeiros. Por lo tanto, que nadie se faga ideas extranas. Os do norte virán por Lugo a Monforte e os do sur virán por Ourense a Monforte. Para rematar, deixádeme decirvos apenas algúns mitos que quero desmontar. Primeiro o mito do AVE. O AVE non é o metro. Temos que ter un AVE en cada casa. Sabedes cantos aves, cantos TGVs ten o Reino Unido? Un. Que o que liga, o que comunica Londres con Dover,
o Eurocanal e dali vai para Bruselas ou vai para París. Sabedes cantos aves ten Francia? 4. Trenes, non, TGV son todas, pero líneas de alta velocidade, 4. Claro, eu quero un ave. Mire usted, ten condicións para o ave? Cal é a diferencia entre que se sabe ou non se sabe? Nós o que defendemos agora é unha liña electrificada e a liña Lugo-Ourense, gracias a Isabel Pardo de Vera, xa está en proceso de electrificación, está nos primeiros pasos, pero xa están tramitando o tema, e queremos dúas variantes. A variante de Peares-Canaval e a variante de Rubián. Porque esas dúas variantes son as que van a posibilitar que veñas de Madrid no AVE, non teñas que baixar en Ourense, que ese é outro mito, que se dixo, que es que a xente en Ourense... Non. En Ourense segrégase unha unidade e ven a Lugo. E coas variantes e a electrificación é a clave de que o AVE chegue a Lugo. E coas variantes, o AVE pode chegar a Lugo estimativamente en 45 minutos cunha parada. Pero claro, se queredes unha liña de AVE, va a pasar o mismo que na costa. Va a parar en Monforte. Pregunto, va a ser sostible? O custo que ten un AVE hai pasaxeiros? Ou vamos a ter un tren competitivo con lanzaderas diarias, que non todo o mundo colle o AVE para ir a Madrid, con lanzaderas diarias en 50 minutos, con un custo asumible, que xenere actividade económica, e que cando xenere actividade económica e iso traiga población e aumente a masa crítica, sí podamos pensar na transformación da liña. Porque podemos ter AVE, e acordadevos, por exemplo, do famoso AVE Toledo-Albacete, que fixeron o AVE e logo pecharon porque non había pasaxeiros. Pensades que 45 minutos en AVE ou 50 minutos en lanzadera Ourense-Lugo non é competitivo? Ou asinaría de xa Portelo? Entre Vigo e Santiago, ahora mismo o tren leva 45 minutos. Bueno, 45, 50, porque falta instalar un tema de seguridade. E cambiou completamente o esquema de mobilidade da costa, completamente. É un éxito sin paliativos. Nos 2 primeiros anos xa superaba os 2 millóns de usuarios. De que estamos falando? Claro, cada territorio, e xa acabo, ten que adaptarse. Vos vou a poñer un exemplo de algo por lo que antes decía de SPLHs. Hemodinámica é sanidade, e é importante. Silicosis é sanidade, é importante. Credes unha unidade de silicosis en Lugo? Non, verdad? Porque non tedes minas. Logo, cada tema ten que adaptarse á realidade do territorio. Non é só construirse, despois ten que manterse, ten que ser sostible, ten que ter pasaxeiros, ten que dar servicio ao crecemento económico. Iso tamén é moi importante, non correr detrás dos mitos. E logo, acabo xa con unha última cosa. Estación intermodal. Estación intermodal é a clave de que o tren vai a vir. Eu vexo a veces polémicas e eu me quedo absolutamente sorprendido. A estación intermodal non é un complemento do AVE, perdón, da modernización da liña. É a clave da modernización da liña. A intermodalidade é unha obligación que impón Bruselas para financiar as obras. Que unha persona poda chegar á estación e ali coller autobús, ou poda chegar en autobús, pois que veña de outras vilas da provincia, verdad? E poda ali coller o tren, é fundamental. Dai masa crítica, dai pasaxeiros. Eu empecé a creer que o tema da liña iba en serio cando vin que a estación intermodal iba en serio. E vos vou dicir unha cosa, dos temas que máis estamos celebrando na costa, eu creo que dos poucos nos que estamos todos de acordo, son nas estacións intermodales, na de Vigo, na de Santiago, na de Coruña. A estación intermodal ten unha importancia para unha cidade como Lugo absolutamente determinante. E non se pode defender o tren sin defender no mesmo paquete a estación intermodal. Porque son inseparables. Son inseparables. Es como si me regalas unha pluma e non me das a tinta. Ou se me das a tinta e non me das a pluma. Obviamente non vou poder utilizar a pluma, verdad? Ben, que necesitamos? Xa sabemos como están as cousas. Cando o goberno, o que salga das urnas, quera, cando lle dé a gana, desbloquéase Lugo-Ourense simplemente
sacando a exposición pública o estudio informativo previo das variables. E só cando o estudio se remate coas alegacións pertinentes e se determinen o perfil do trazado é cando xa se pode colocar nos orzamentos e empezar os trámites de obra. É tan simple como eso. É fundamental, pero é tan simple como eso. E para iso que se necesita presión política e presión social. A parte dos concellos, gracias a Dios, é a que está tirando do tren. A parte social, gracias a Dios, é a que está tirando do tren. Vamos a elexir diputados e diputadas. E hai dúas opcións. Unha, que sexan diputados e diputadas que defendan os intereses dos seus electores. O dous, que sexan diputados e diputadas que en vez de facer un grupo parlamentario galego, sexan do partido que sexa, e a ser posible coordinarse entre os galegos de todos os partidos, sexan unha continuación do que aquí chamamos a procesión dos caladiños, que van a Madrid a darlle a chave, vivir como Dios, e ser fieles, leales e sumisos para continuar nas listas e seguir vivindo como Dios. E esa é a clave. E o mesmo pasa cos de Santiago. E os diputados ou diputadas ou son representantes da ciudadanía, como é a alcaldesa, como é presidente da Diputación, como é presidente da Asociación de Veciños, ou nos están estafando con o noso voto, elevándolo ao servicio dos seus dirixentes que en Madrid farán con el o que todos sabemos que fan. Esa é a presión política. E agora estamos en período de eleccións. Que mellor momento que este para comprometerse. Porque os diputados e diputadas electas por lo menos 2 días a semana continúan vivindo na cidade. Por lo tanto, a fórmula é moi clara. Concienciación, compromiso, presión e concentrémonos. Non dispersémonos como é habitual nos galegos. Moitas gracias. Moitas gracias, Xoán, polas túas palabras. E a continuación, vamos a pasar o turno de intervención a Xosé Carlos Fernández. Xosé Carlos é enxeñeiro técnico de obras públicas, profesor da USC e colaborador tamén en medios de comunicación en temas referentes ao ferrocarril, en infraestructuras viarias, toda Galicia en xeral e, polo tanto, tamén en Lugo en particular, e por iso é un dos invitados ao día de hoxe a participar e escoitalo. Será todo un placer. Moitas gracias. Está aquí puesto. Sí. Gracias, presidente de la Diputación, alcaldesa y presidente de la Asociación de Defensa del Tren, Lugo, non perdas o tren. Gracias por la invitación porque, yo no soy precisamente una persona conformista, soy una persona más bien reivindicativa, una persona que procura ver las cosas con objetividad y transmitirlas a la ciudadanía para que, si tienen a bien, pues hagan ya reivindicaciones más, digamos, apegadas al terreno, que no sean simples proclamas o eslogans o... En fin, yo como técnico, pues quizás es el defecto que tengo, que veo las cosas desde el punto de vista de la técnica y de la objetividad. Y, bueno, como creo que estábamos falando en galego, pues tamén vou falar en galego. De momento, en un breve paréntesis, voulle chamar a atención ao presidente e os que forman o grupo de Lugo non perdas o tren, porque hai moita xente aquí, o reconoceu a propia alcaldesa, creo que tamén o presidente da Diputación, pero eu non estou conforme ca xente que está, porque máis ou menos sodes todos, ou a maioría, da miña edad ou parecida. E claro, estamos xusto falando do futuro de Lugo. Estamos falando do que necesitamos, non pa hoxe. Hoxe xa necesitamos, pero sabemos que non o vamos ter. Estamos pensando, pedindo, aí imaginando o que debemos ter dentro de 3, 5 ou 10 anos, que hai moitas cousas das que se falaron aquí que incluso en 10 anos vai costar.
Bueno, pois entonces eu simplemente lles fago esta reflexión que se me volven a invitar, que eu dudo, e volvo aquí pois dentro dun ano, teríamos que ter un pouquiño máis de masa crítica xuvenil. Creo que só hai un rapaz ali duns 13 ou 14 anos, e o resto, pois me parece que non vamos a disfrutar o tren, vamos loitar por el, pero van a disfrutar pois, os nosos fillos, os nosos netos ou os nosos sobrinhos. Entón, iso é algo que nos debe de facer pensar por que a xuventud non está hoxe aquí. Supoño que o acto se anunciou, será público e non habería... Aquí en Lugo pois, hai varios colexios universitarios, hai ao mellor incluso algunha facultad de... Claro, por eso... Non, si sei que eu xa din clase en algunha de... Vamos, impartín... Bueno, entonces, con isto pecho ese tema, pero creo que é importante porque a xuventude, aparte que ten ideas, ten forza reivindicativa, probablemente máis que nós. Non somos xa unhas persoas ordenadas, tranquilas, moderadas, respetuosas. A xente xoven loita, a xente xoven rompe, por decir alguna cousa. A vida está organizada así. Son a xente nova a que nos está facendo estes programas informáticos que temos, a que diseñou as redes sociales, etc. Bueno, e agora entremos ao tema que nos ocupa. Vamos a ver, todos teremos a experiencia, probablemente, de botar unha carta ou levar un paquete a correos. Hoxe incluso non lo veñen a buscar a casa, porque hai empresas especializadas de transporte. O que queríamos nós é que a carta ou o paquete chegara cuanto antes ao destino e, a ser posible, claro, que chegara inteira, que non chegara rota, que non chegara escarallada, non? E tamén nos gustaba pois, que tuvera un precio asequible, que costara o menos posible. Iso é o que lle pedimos calquer persona cando temos que facer un envío dunha mercadoría, non? Bueno, pois agora vámonos convertir en grandes empresarios. Eu agora son Citroën, ou agora eu son Inditex, ou agora eu son o Porto de Ferrol ou o Porto de Marín. Que quero eu que as mercancías, o sea, que oferta lle dou eu aos barcos para que veñan ao meu porto? Se teñen mercadorías que transportar, dá igual para España, que ao sur de Francia, a donde vayan. Pois o que me van a pedir é o plazo máis breve posible. Eu non podo ter as mercadorías no porto. Según chega o barco, hai que cargalas e desplazalas. Quero que cheguen o antes posible ao destino. E, naturalmente, quero que me coste o menos posible. O quero eu, outros tamén o queren. E, entonces, aí surge o que se chama o negocio da competencia. E a competencia, eso tamén o sabemos, os comerciantes e a xente que se dedica aos industriales, pasa exactamente o mesmo. Teñen que competir en plazo, en precio e en calidad. No caso das mercadorías hai algo máis que se chama regularidade. Quer dizer que ás veces as mercadorías non necesitan chegar 10 minutos antes ou 10 minutos despois, como as persoas, porque se eu veño a este acto e viñen en tren, pois se me retrasa, pois chegaría aquí tarde. Entonces, as mercadorías normalmente non teñen ese tipo, salvo que sean perecedeiras, pero entonces, como dixo Xan, pois van en avión. Entonces, eso non é problema. Bueno, pois, aquí pasa o mesmo. As redes ferroviarias que hai en España prácticamente xa están, excepto algunhas líneas de AVE que están a finalizarse, pero xa o país está convencido de que ten suficientes ou acabar as que hai, e, ademais, o país non ten posibilidades económicas para facer máis. Ya a red convencional, a que usábamos hoxe, hasta hoxe, por exemplo, eu veño da Coruña ahora, e veño pola red convencional, non é unha red de alta velocidade. Bueno, esa red convencional, ali onde hai AVE, vai a quedar baleira, non vai a ter tráfico. Xa pasa hoxe entre Madrid e Barcelona, entre Madrid e Sevilla, entre Madrid e Valencia, entre Madrid, Valladolid e prácticamente en León. Entonces, que sucede? Pois que esas liñas que hai feitas, moitas delas con vía doble e electrificadas, quedan exclusivamente
para o servicio das mercadorías. España é o país da Unión Europea que vai a ter unha red ferroviaria de luxo. Temos a maior cantidad de líneas en kilometraje en número, como nos acaba de recordar Joan, e en paralelo temos a maior red ferroviaria exclusiva dedicada ás mercadorías, a maior parte dela con vía doble e electrificada. Eso é un luxo que, como digo, nin Alemania, nin Francia poden nese competir. Outra cousa é o estado en que algunhas desas líneas poden estar neste momento, porque xa sabemos que desde hai uns 20 anos que se empezou a levar toda a inversión para as líneas de AVE, a red convencional quedou bastante abandonada. De feito, chegou a haber tramos, incluso aquí en Galicia, que chegaron a ter problemas de seguridade. O sea, que había que ter cuidado porque os trenes podían, ter incidentes, vamos chamarlle así. Bueno, pois a red, como digo, está. Entonces, o que necesita neste momento a red ferroviaria galega non é facela nova. Nadie hai previsto, non está previsto facer un solo kilómetro, 8 ou 10 kilómetros probablemente haxa que facelos. Primeiro porque hai que darlle servicio ao Porto da Coruña, o novo, que non o ten, e hai que facer unha variante sur de Vigo, o sea, efectivamente hai pequeniños tramos, pero o que é a red xeral, esa que nos puxo antes Xoan no mapa, esa xa está. O sea, xa hai unha red, como decimos aquí, que vía Monforte e León chega a Ventabaños, e hai unha línea que tamén nos comunica con España, que a partir de Ourense, por Sanabria e Zamora, chega a Medina do Campo, por as dúas cidades pasa o corredor atlántico ferroviario. Entón, a red xa está. Entón, que hai que facer agora? Que hai que mellorar? Bueno, lóxicamente, hai que poñer esas líneas ao día. Que significa poñer esas líneas ao día? Pois que hai que dotalas dos medios de control de circulación e de seguridade con que circulan hoxe todos os trenes, e, sobre todo, co que se exige que circulen de aquí ao ano 2030. O sea, hoxe, os trenes van a unhas velocidades e usan unhas determinadas, digamos, tecnoloxías, e é necesario que os trenes estén o máis posible controlados de forma automática para que non se produzcan estes incidentes / accidentes nos que morren moita xente. Entón, a Unión Europea, efectivamente, puxo encima da mesa un sistema que o diseñaron todos os países, que se chama ERTMS, o sea, o sistema de gestión da circulación dos trenes, pero con plena seguridade, con absoluta seguridade, diríamos, non? Bueno, pois entonces esas líneas de Galicia hai que dotalas deses medios, senón non nos reconocen que formamos parte da red ferroviaria europea. Naturalmente, tamén, en algúns casos, sobre todo estas líneas que foron construídas en 1880, 1870, por aí, pois teñen elementos que hai que poñer ao día, certos viaductos, por exemplo, a que une Monforte, Lugo e Coruña non está electrificada, pois hai que electrificala, o sea, é poñer ao día a red, pero a red xa está. Bien, como a red vaise poñer ao día, que hai planes de momento máis ben para recuperar o atraso de inversión que se fixo, porque, como decimos antes, en 20 anos non se invirtiu nada, ou moi pouco, na red convencional. Entón, agora esas líneas van a dotarse dos medios exigidos ou acordados entre todos os países para que sean interoperables, para que os trenes podan ir de España a Francia, de Francia a Alemania, non sei. Bueno, tamén iso implica unificar e homologar todos os sistemas de señalización. Cada país, ainda ao día de hoxe, ten os seus sistemas de señalización e de control dos trenes. Iso non pode ser porque os trenes teñen que ir, o mesmo que collemos un coche e vamos de aquí hasta Dinamarca e pasamos 7 países, sempre as señales son as mesmas, o sea, a circulación dos coches xa se homologou hai moitos anos, a dos trenes está por homologar. Ainda non está facendo. Ben, unha vez que está esa red, xa só necesitamos enchela de trenes.
Os trenes, que van a levar? Mercadorías. Entón, aí é onde podemos encontrarnos con problemas se vemos o punto de vista de Galicia. Galicia estamos na esquina, no confín, no fisterra de España, e as distancias dos nosos portos ás redes que ten España ou que salen de España para o estranxeiro, pois somos os portos máis distantes. Ferrol, A Coruña, Marín, Vilagarcía, Vigo, son os portos máis distantes do centro da península. Entonces, ese é un condicionante porque a distancia marca o tempo de recorrido dos trenes. Pero marca moito máis. A distancia marca tamén o número de kilómetros que hai que facturar, porque os transportistas, que eu sepa, durante moitos anos, van a seguir cobrando por kilómetro recorrido. Naturalmente, detrás dos kilómetros hai maquinistas, hai sistemas eléctricos, por exemplo, de alimentación dos trenes que hai que estar funcionando. Bueno, entonces, decimos que vamos a encher esas vías con trenes, pero os trenes, a súa vez, teñen que encherse de vagós de mercadorías. E aí, como digo, é onde podemos ter problemas, porque Galicia non é gran productora de nada. Digo en volumen. En volumen, o tren vale para certos volúmenes. En tempos facturábase un vagón con 4 muebles. Eso xa morreu porque está claro que non pode competir nos pequenos volúmenes. Entonces, os grandes volúmenes é porque está especializado, porque se está especializando o tren, salvo que as mercadorías se metan en contenedores. Os contenedores sí que pode levar calquer tipo de mercadoría, incluso dentro do mesmo contenedor pode haber de varios produtos diferentes. Pero para eso necesitamos que os operadores logísticos consideren que traer eses contenedores aos portos de Galicia van a ter un destino axeitado en precio, en plazo e en calidade, en regularidade de entrega. Eso me parece que hoxe por hoxe non está conseguido. Digo isto non está conseguido porque só temos un porto en Galicia de contenedores e Vigo e ten un tráfico, poderíamos decir que insignificante. Aunque é importante por señores que viven en Vigo, lógicamente, pero dentro do que é o país España é prácticamente insignificante. Despois temos grandes volúmenes de tráfico en Galicia. Sí, tiñamos na Coruña. Digo tiñamos porque é o carbón. Por qué? Porque chega ao puerto carbón, ao puerto carbón para a central térmica de Meirama. Pero a central térmica de Meirama, por condicións medioambientais, péchase o 31 de diciembre deste ano 2019. Pois mira, aí eran prácticamente un tren diario de transporte de carbón para a central de Meirama e externamente ven líquidos, veñen petroleiros que desembocan, descargan na Coruña, pero hai unha refinería que está prácticamente ao lado. Deses tráficos voluminosos, antes falamos, Citroën exporta coches. Primeiro ten o gran problema que non ten tren a porta da factoría. É un problema que leva aí moitos anos sin resolver. E de momento non lle vexo solución. Pero claro, algo debe pasar cando Citroën non transita trenes de coches por as líneas ferroviarias que temos en Galicia. Podía usar estas líneas, a de Zamora, de Lugo, para ir a León, para ir ao País Vasco, para ir a Cataluña, para ir a algún sitio. Pero non o usa ou usa moi pouco. O mesmo podíamos decir, en tempos viñan grandes volúmenes de coches de SEAT ou de coches de Renault. Antiguamente veíamos xusto no Porto Seco, que nos acaba de recordar Xoán, o Porto Seco inaugurouse, estuvo funcionando aí como 6 meses ou un ano, precisamente con transporte de coches. Viña un tren con 30 vagóns, quedabas ali, o tren o dividían en dous, depois o día seguinte ou esa tarde, pois un marchaba para a Coruña e outro marchaba tal. O sea, foi a función que tuvo ese Porto Seco durante
pouco máis dun ano ou dous, non creo que chegará máis. Desde aquela, pois, como se sabe, está desaparecido no mapa. O problema das mercadorías é que en tempos compensaba xuntar aquí, facer un almacén e distribuir. Hoxe os trenes chamanlle trenes puros. Por que? Porque todos os vagos do tren levan o mismo. Se veñen de cemento desde Toral de los Vados, é un tren cementeiro que vai directamente a Marín ou que vai directamente a San Diego na Coruña. O sea, son trenes enteiros porque hoxe é carísimo a manipulación dos vagóns, xuntalos, separalos, tal e tal. Hoxe os trenes cárganse, teñen que circular completamente e prácticamente todos os trenes que temos en Galicia neste momento teñen unha particularidade, que son pasantes. Que significa pasantes? Que non paran en ninguna estación. Ou se paran é porque teñen que cruzar con un tren de viaxeiros que lle ven enfrente. Pero non teñen que parar. Prácticamente a mesma estación de Ourense, que é importante, a maior parte dos trenes ou non paran, ou se paran é porque teñen que esperar a que veña o regional de León e cando chegue lle dan a vía sigue. O sea, os trenes hoxe solo teñen grandes volúmenes que transportar. Bueno, entonces, as factorías, como dixen antes, que son as que poden generar ou os puertos, non lle importa por onde vayan os vagóns. O que queren é que se entreguen en destino cuanto antes, en esa regularidade, o sea, que non se lle retrase, e a un precio o máis competitivo posible. Esas son as cantidades. E ese é onde temos que buscar a razón de por que neste momento en Galicia somos xa dentro de España é o peor, digamos, de Europa, que non chegamos nin ao 5% de volumen de ferroviario de mercancías, pero en Galicia non chegamos nin ao 3%. O sea, quer decir que, e ademais, ese 3% está, como dixen antes, moi basado en certos tráficos que van a desaparecer. Os que van a seguir quedando, pois aquí a planta está de Bonxe, que lle traen cereales por tal, a de Ourense, e sobre todo temos un negocio que non hai resto de España, e é Sogama. A recollida das basuras do 85% dos concellos faise por tren, de Lugo salen 3 trenes a semana, de Ourense outros 3, e de Vigo un cada día. Entonces, esos son as nosas grandes volúmenes de transporte ferrocarril. Entonces, temos que pensar moi ben cal é a razón de que os operadores ou os propios, digamos, destinatarios ou expedicionarios de mercancías non usan o tren. Eso o quería decir. E agora, brevemente, isto falei das mercadorías así en xeral, e agora vou a falar das persoas. Empecei polas mercadorías porque xusto había sido o último mensaxe de Xoán, pero agora vou falar das persoas. As persoas sí que necesitamos rapidez, puntualidad y confort. Y yo en este momento diría que lo del precio puede digamos, supeditarse. Cando antes falaba de aquí casi non hai mocedade, pois é curioso porque hoxe, calquera que usamos a línea de Coruña, Vigo, pasando por Santiago, Vigo, García, Pontevedra, a maior parte da xente que vai ali é mocedade. É mocedade que vai ás universidades, algúns que van a traballar, pero probablemente o 60% da xente que viaxa nese tren é mocedade. Naturalmente, houve un momento en que toda a xente pensaba no Castromil, que era o transporte ideal para ir tal. Hoxe nadie pensa no Castromil. Algún non sabe nin que o hai. Primeiro porque lle cambiaron o nombre, pero incluso aunque o haxa, pois a xente non o usa. A xente de Lugo tiña que estar precisamente, oiga, que nos pongan un tren como el de Lugo, como el de Coruña a Santiago, que nos pongan. Aquí non hai nadie. Hai xente, non confiamos, non creemos, pensamos que o tren é pos demais. E temos que generar esa ilusión, temos que xerar esa ilusión para a xuventude. Ben, o primeiro que hai que facer é o mesmo que con as mercaderías. Hai que encher as vías, porque as vías están aí. Eu acabo de vir da Coruña aquí. Levou unha hora e media. Podía vir un poquinho máis rápido. Bueno, a moita xente, o sea, non toda a xente ten que ir á Coruña nunha hora. A parte que como sale de aquí,
Home, Lugo, sí, non está tan céntrico como da Coruña, pero da Coruña está moi céntrico. Entonces, quero dicir que 1 hora e media, se conseguimos ir na Coruña nunha hora e media dun precio razonable, pois moita xente eu penso que nos apuntaríamos. Que pasa? Que o primeiro que temos que facer é, señores de Renfe, ustedes agora teñen o monopolio por 10 anos. O goberno acaba de lle dar o monopolio do transporte regional a Renfe por 10 anos. É con permiso da Unión Europea? Sí, pero porque tampouco nadie nos levantamos, como se dice, a protestar. Que significa que lle sigan dando este transporte a Renfe durante 10 anos? Pois que vamos a seguir cos mesmos malos servicios que temos hoxe. Por que? Porque como xa teñen asegurado o desnegocio, digo desnegocio, porque sabemos todos que Renfe non gana cartos. Non vou decir que os perda, pero desde logo non nos gana. Pois, bueno, cando non hai un estímulo de beneficio, de negocio, a xente pasa da organización dos servicios. Cantos menos haxa mellor, porque así teñen que traballar menos. Bueno, pois, o primeiro que temos, aquí está a señora alcaldesa, o señorita, perdón, o señor da Diputación, están aquí membros da tal, o primeiro é que temos que sentar a Renfe, pero vamos, vos que falades en nombre dos veciños, haberá que decirlle á Xunta, oye, ven pa aquí, que ti tamén tes responsabilidades no transporte interior de Galicia. E teremos que poñer encima a Renfe, se fai falta que veña alguén de Fomento, porque sabemos que Renfe non actúa sola, pois teremos que decir, oiga, mire, ustedes saben os servicios que hai neste momento. Eu había traído unhas cousas, pero da igual, vou volar a decir. Se queremos ir de Lugo a Coruña, pois hai un tren ás 8:25 da mañá que chega a Coruña ás 10. Un tren dos que podo pagar o precio, porque outros son tren hotel, e xa teñen un precio, e ademais, como ven de Barcelona, pois agora seguro que non chega. Igual ven 10 minutos tarde ou vai demasiado. E despois dese tren das 8:24, xa non hai ningún hasta as 8 da tarde. A ver, vos que sodes de Lugo, tedes que confirmar isto. Bueno, que pasa se estou na Coruña e teño que vir para aquí? Pois teño un tren, hai unhas 6:30 da mañá, e se ainda dá algún xogo, porque chega a Lugo ás 8:30, e alguén pode vir a traballar ou facer algo. E despois hai outro ás 9:20. Pero despois das 9:20 da mañá, se eu fun ali a Coruña a facer algo, xa non teño outro para volverme hasta as 7:30 da tarde. En 10 horas non hai un tren. Bueno, pues eu penso que isto, calquera que se lle diga, o vai a entender, de que con ese servicio é difícil que collan clientes, é difícil que nos aficionemos ao tren. Despois hai outra cousa. A Coruña ten, creo que 280.000 habitantes, logo pois anda polos 90, ou 95, por si acaso. Sí. Bueno, ves, 98, xa me matizaron con esa actitud. Moi ben. 100.000, vamos a falar de 100.000. Bueno, entonces, eses dous núcleos precisan relacións directas e rápidas. O sea, eu se vou a Coruña non podo parar en 14 estacións intermedias que hai por aí. Bueno, pois os trenes de Renfe ou paran en 6 ou paran en 14. O sea que non hai ningún prácticamente que se poda decir, home, eu non me importa que se é directo para en Guitiriza en Betanzos. Eso tampouco habería ningún problema. Pero que esas son tal. E despois, que pasa? Deixamos os de Baamonde, os de Rábade, os tal, os deixamos... Non. Esa xente ten que ter unhos servicios, pero serán, sí, pero serán comarcales. Voulle facer caso á alcaldesa, que normalmente ten razón. Entonces, o que quero referirme, hai unhos servicios que son de tipo comarcal para que a xente de Sarria veña polas mañás a estudiar, a traballar ou a residencia sanitaria e volva ao mediodía ou volva pola tarde. Entonces, hai que dicirlle a Renfe que non pode misturar, non pode mezclar os servicios rápidos de grandes ciudades interciudades cos servicios comarcales ou de proximidade que lle chamamos, non? Bueno, este mesmo exemplo, os horarios, vos lo podería decir tamén, para ir a Ourense. E aí ligo con outra cousa. Hoxe desde Ourense hai diurnos 6 trenes a Madrid. E Vigo só é capaz de ter 3. Perdón, Lugo só ten 3.
Pois mira, igual que resolveron hai un ano máis ou menos de que só había un a que haxa 3, da mesma forma poden resolver que haxa 5. Por que? Porque poñer un servicio de Lugo a Ourense e de Ourense a Lugo cada vez que chega os trenes que van para Coruña ou para Vigo. É tan sencillo como eso. Entonces hai que transmitirlle, penso eu, que debemos de transmitir isto a Renfe e que diga por que non nos pon e que se comprometa ou forzalos, non sei como é, pero bueno, aquí sodes expertos en reivindicacións. Bueno, podía seguir falando moito, que teño temas variados e me gusta, pero vou deixar así a cousa porque a autoridade dictamina. Moi ben, moitas gracias. Estaríamos encantados de seguir escoitando, pero nos queda todavía un poñente. Despois tamén queremos abrir un pouco un turno de intervencións a todos os presentes para que faigan as preguntas ou reflexións que crean oportunas. E decía que nos quedaba pois un último poñente, César García Cordovilla, que tamén é enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, na especialidade de Camiños, que foi docente na Universidade da Coruña e, como o anterior poñente, tamén é bo coñecedor das infraestructuras tanto de Galicia como de Lugo en particular, e cuxos proxectos, además, participou desde o seu traballo na demarcación de estradas do Ministerio de Fomento e desde tamén a Subdirección Xeral de Estradas da entón conocida como COTOP, a Consellería de Ordenación do Territorio e Obras Públicas, e tamén o fixo, ademais, en obras hidráulicas dentro do Servicio Provincial de Lugo. Por lo tanto, gran experto tamén e coñecedor, e agradecemos a súa presencia e damos ahora o turno de palabra. Buenas tardes, señor alcaldesa, señor presidente de la Diputación, compañeros. Bueno, yo en mi exposición, ya se ha hablado de todo prácticamente, voy a repetir algunas cosas porque ya se han dicho. Me quería, con esta exposición, centrarme sobre todo en lo que es Lugo. Entonces vamos a ver qué necesidades de actuación hay en la red. Entonces he dispuesto este pequeño índice para hablar un poco de todo. Algunas cosas ya están repetidas. Y en principio se analizaría, o pienso analizar la disposición estratégica que tiene Lugo en el sistema ferroviario. Luego, hablaré un poco del transporte de mercancías, del tráfico mixto, mercancías, viajeros, y luego también vamos a echar una pequeña lanza por el ferrocarril del Cantábrico. Bien, la línea ferroviaria de Lugo, recordamos, que aunque ya se ha dicho muchas veces, y creo que lo hemos repetido muchas veces, tiene principalmente dos redes. La principal o red de vía única de ancho ibérico, que son 192 kilómetros los que hay, si no me equivoco, que está electrificada únicamente 70 kilómetros. Luego está la red de ancho métrico, que es la de la costa, más o menos 80 kilómetros, que está dentro de la línea general de Ferrol-Gijón sin electrificar. Una anécdota es que estas redes no están conectadas entre sí. O sea, van unas por un lado y otras por otro. Bien. Me gustaría, aunque ya se ha contado, pero bueno, voy a repetir un poco la historia de Lugo en cuanto al ferrocarril. Históricamente Lugo tuvo una importancia, ya que fue, digamos, el centro de entrada principal desde el exterior, vamos a llamarlo así, desde la meseta, hacia la zona norte, Ferrol y Coruña. En ese pequeño gráfico vemos cómo la línea de Lugo, las de Lugo se inauguraron en el año 1883 y 75, y por ejemplo, la de Orense-Santiago en 1958, que fue mucho después. Aquí vemos el viaducto de la Chanca, que se inauguró en el año 1883. Vemos, por ejemplo, que realmente Lugo tuvo su importancia en cuanto a cuestión ferroviaria, mucho más que, por ejemplo, las líneas de Santiago, como veis, en el año 1958 y 1943. Sin embargo, esto ha ido cambiando sucesivamente, digamos que a peor, en el sentido de que Lugo se ha ido quedando, bueno, se ha ido quedando muchas cosas más,
Y sobre todo con la llegada de estos corredores del Atlántico y del Mediterráneo, ahí más o menos se ha grafiado unas primeras alternativas que se hicieron de los dos corredores, y vemos, aunque ya se ha hecho principalmente, cómo se ha ido quedando Lugo. En los corredores también vemos algunas preferencias sobre el Mediterráneo, sobre el Atlántico, no sé por qué, porque si veis el trazo amarillo va directamente a la Europa central, y el Mediterráneo sí también va, pero va dando vueltas. ¿Por dónde viene la mercancía principalmente? Pues ahora principalmente las mercancías no vienen por el Mediterráneo, vienen muchas por el Mediterráneo, pero por el Atlántico vienen más. Tenemos toda América, América del Norte, América del Sur, Canal de Panamá, Asia, China, por ahí vienen más mercancías. Hay que captarlas. ¿Por qué no se captan? Quizá faltan infraestructuras para, después de cogerlas en los puertos, llevarlas a su destino. Bueno, aquí continúa unas primeras alternativas, como se ve, del corredor del Atlántico, primeras en las cuales el corredor atlántico va desde Algeciras, lo que aparte de Algeciras, en España no había ningún puerto del Atlántico. No había ningún puerto del Atlántico. O sea, eso del corredor del Atlántico, no sé, fue un nombre simbólico. En cambio, mirar en Francia cómo los puertos sí que estaban en el Atlántico. Luego le dio importancia al Atlántico. ¿Por qué no se dio importancia al Atlántico? Bien, esto lógicamente se ha ido rectificando. Ahora se mete ya una corrección, se metió el corredor del noroeste, pero Lugo tampoco aparece en esta primera marca. ¿Por qué no se mete? Ya se empieza a meter en un extremo. Bueno, ahí aparece una conexión Lugo-Coruña que realmente no sé si es verdad o no, pero sí apareció en una primera alternativa del corredor del Atlántico. Sí apareció, porque luego no sé por qué no se mete esa Lugo-Coruña. Bueno, ya hablaremos de eso posteriormente. Lógicamente Portugal lo coge, como dijiste antes, de arriba abajo, completamente, por la costa, desde Sines hasta Ferrol llega. Y aquí vemos una de las últimas alternativas, donde Lugo aparece a medias, como digo yo. O sea, el corredor Betanzos-Monforte, del que vamos a hablar posteriormente, sí aparece, pero, como digo yo, hay una zona que sí está, digamos, metida en las alternativas prioritarias entre comillas, Lugo-Monforte, pero no está metida Lugo-Betanzos. Y creo que es importante que se meta Lugo-Betanzos. Yo creo que el objetivo ahora es meter a Lugo-Betanzos como actuación prioritaria, como todas las demás que vienen dispuestas en este mapa. Digamos que tenemos que recuperar la posición estratégica que tenía Lugo en el sistema ferroviario, que yo pienso que es técnicamente justificable y competitiva en términos económicos de explotación ferroviaria, pienso yo. Se analizan ahora algunos aspectos de la planificación. Bien, aquí en este plano, es un plano de ADIF, se reflejan todas las redes, todas las vías que ADIF tiene, o sea, que tenemos en España. Estas son las redes existentes, no las redes de alta velocidad, aunque tienen dibujadas, pero no vamos a discutir las redes de alta velocidad, sino las redes existentes, convencionales, vamos a decir, que hay en España. En este mapa, en este plano, se meten las distancias que hay entre los diferentes tramos o núcleos que hay en las redes. Bien, pues vamos a analizar estas redes. Vamos a analizarlas de acuerdo con este plano que es de ADIF, que es público y se puede consultar. Perdón, ya se me ha escapado esto. Bien, cogemos el noroeste. Según el cuadro adjunto, pues vamos simplemente haciendo números. Como los ingenieros somos muy de números, pues vamos sumando. Entonces, en este caso, digamos, ido sumando distancias desde los puertos de Ferrol-Coruña, también Vigo, aunque Vigo no nos interesa a nosotros, pero bueno, porque yo estoy considerando las redes que nos pueden interesar a Lugo. Ferrol-Coruña hacia Irún tenemos
por Monforte-León, o sea, por Lugo-Monforte, son 909 kilómetros 892, simplemente sumando. Es una operación de suma. Y por Santiago-Orense-Monforte son 1.430. O sea, hay 95 kilómetros más de Ferrol a Irún, yendo por Santiago, Orense y subiendo, lógicamente, baja primero, luego sube, luego vuelve a subir. Y por aquí vamos rectos. O sea, a distancia hay una diferencia de 95 kilómetros desde Ferrol y de 43 de La Coruña. A Irún, que aparte del País Vasco es también la entrada a Europa, a Francia. ¿Por qué no vamos a transportar mercancías por aquí? Si es más corto, son 95 kilómetros menos y 43 kilómetros menos, y como bien dijo antes José Carlos, es dinero que hay que pagar de más para el transporte, si contamos ahora mismo lo que son las distancias. Bien, a Barcelona, idem de Aden, idem. Tenemos, es la misma diferencia, lógicamente, porque el trayecto es el mismo, excepto desde Lugo, Lugo, Monforte, Betanzos, o, sería Betanzos o Coruña, Santiago, Orense, Monforte, otra vez. La diferencia es sobre 25 o 43 kilómetros. Luego vamos a potenciar, yo creo, economía. En principio, teóricamente esa línea se puede potenciar, porque es una economía de ¿por qué nos van a impedir que se potencie ese trayecto? O sea, el tramo de Betanzos-Lugo-Monforte sería perfectamente utilizable y competitivo para el transporte ferroviario de mercancías y pasajeros, entre comillas, entre la zona norte de Galicia, en principio también de pasajeros, porque es más corto, es que es más corto. No hablo de aves ahora, hablo de distancias sobre la red existente. Creo que debimos de insistir en que se incluya ese itinerario completamente. Por otro lado, Lugo dejaría de ser lo que es ahora, un nudo final de itinerario y retomar esa importancia que tuvo en el pasado. Bien, aquí tenemos un poco las condiciones que tiene la red existente. Lógicamente, hay que reformarla. No vale esa red. Tiene unas condiciones de radio mínimo de 360 metros, rampas máximas 23 milésimas y 18 milésimas. 18 milésimas también las tiene, 15 milésimas creo que tiene entre Betanzos y Lugo. Las velocidades pues son entre 70 km y la máxima es 160. Hay cambios de velocidad, por ejemplo, cuando pasamos de 160 a 78 en Sarria, que lógicamente hay tramos que están arreglados, un tramito, hay tramos que no están arreglados y lógicamente hay que frenar. Y el ferrocarril, como dijimos antes, o se dijo antes, no puede andar siempre cambiando de velocidad como un coche, sino que la velocidad tiene que ser constante, tiene puntos de frenada, puntos de aceleración, etcétera, etcétera. Bien, la longitud máxima de los trenes de viajeros llega a estos metros, 290, longitud máxima de trenes de mercancías creo que son 450-500 metros, y los tiempos recorridos pues son, bueno, Lugo-Coruña más de 90 minutos, Lugo-Monforte 53, Lugo-Orense 95 y Orense-Monforte 38, una media, vamos. Eso pues es inasumible, lógicamente, porque son tiempos muy largos de recorrido. Hay que reformarlo. Bueno, aquí también es lo mismo de antes, en el tramo entre Lugo y Betanzos. Bien, las estaciones que recorre son todas estas, que las conocemos todos, Guitiriz, Parga, Bamonde, Begonte, etcétera, etcétera. Digamos que se precisaría una habilitación del tramo Betanzos-Lugo-Monforte con unas características para un tráfico mixto de mercancías y de pasajeros. Hay que electrificar la línea 25.000, hay que conseguir velocidades mínimas entre 160 y 220, trenes de mercancías de 150 a 800 metros de longitud mínimo, ahora veremos su aplicación. Disponemos apeaderos y ardenes aptos para estas características y limitación de paso a nivel. Muchas de ellas están en marcha ya, sobre todo en el tramo entre lo que es Lugo, Monforte, Orense, están ya en... Vamos, se están dando con estas rectificaciones, corregir pendientes a 15 milésimas
y radios a 2.500, plataforma para 2 vías. Eso es lo que se planificó en la Dirección General de Transportes y es un poco lo que se está siguiendo, pienso, por Adif. Más o menos las variantes que estaban planificadas eran estas. La de Barra de Miño, al final, no sé si se hace o no se hace. La de los Peares sí, Canaval también, Rubián-Ural también, y por de San Xiao está hecha ya. En Monforte hay unos objetivos como una implantación, debe haber una implantación de una estación plataforma logística de mercancías con conexión al Puerto Seco, suprimir la inversión de marcha para la circulación en Orense-León, mantener la estación de viajeros en una posición centrada y accesible, evitar que los trenes sin marcha crucen por el casco urbano y suprimir los pasos a nivel existentes. Estos son, digamos, objetivos que se deben de cumplir y que se deben, digamos, de ejecutar. En Lugo Mercancías, también hay que tener en cuenta Lugo Mercancías, hay un centro logístico, ahora mismo en la zona de Oceao, el Parque de Argándaras, con un acceso hacia la autovía, ocupa 100.000 metros cuadrados y permite atender trenes, hasta 100 trenes cada semana. Está ahí. Dispone de 5 días a la recepción, de expedición y tratamiento de trenes. Las vías de carga y descarga suman longitud. Bueno, aquí son unos datos de lo que hay ahora. En Monforte también vamos a ver la estación de Monforte, sirve también para las mercancías, aunque realmente hay que hacer una nueva estación de mercancías. Hay 14 vías destinadas a la recepción, están todas electrificadas a 3.000 voltios, hay que subir esa electrificación. Bueno, aquí hay una descripción de lo que hay allí ahora mismo. Y el Puerto Seco, que realmente, como hemos dicho, pues está paralizado prácticamente, y es una cosa que hay que poner en marcha y conectarlo con lo que es la estación de Monforte. Bien, vamos a ver ahora un poco sobre el tráfico de mercancías, que es lo que realmente vamos a llevar por esta vía. Bien, a nivel europeo hay un desequilibrio, en este cuadro se ve, hay un problema ahora mismo en cuanto a las mercancías. Digamos que hay un desequilibrio modal entre la carretera y el ferrocarril. El 90% de las mercancías van por la carretera. ¿Qué supone esto? Lógicamente hay unos problemas de congestión de carreteras. Las carreteras tienen una limitación de circulación y de tránsito viario, alto nivel de contaminación atmosférica, emisiones de CO2 y aumento de los costes de transporte. La política europea de transportes es potenciar la intermodalidad y la comodalidad, mejorar la seguridad y reducir la siniestralidad, mejorar el comportamiento medioambiental, luchar contra el cambio climático y potenciar los medios más sostenibles. Bien, el transporte intermodal es la solución óptima para estos problemas que hemos tenido. Se congestiona el tráfico rodado de las carreteras y resuelve la escasez de los conductores. Reduce la contaminación por menores emisiones de CO2, reduce la siniestralidad de accidentes, reduce los gastos de consumo de combustible, evita sanciones por tiempos de conducción y descanso, evita inconvenientes en las limitaciones de circulación y además implementa el transporte sostenible. Digamos que hay que intentar hacer un trasvase de por donde van las mercancías, que ahora van por carretera, están ahí las mercancías, y pasarlas al ferrocarril. Hay mercancías en Galicia, pero van por el ferrocarril, van por la carretera. Vamos a intentárselas no robar, pero sí compensarlas. Y hay métodos para ello. Bien, el transporte intermodal es combinar la carretera con el ferrocarril. ¿Cómo se hace esto? Pues, por ejemplo, se usaría el camión para los tramos iniciales y finales del transporte y el ferrocarril sería para los tramos intermedios, que es donde más distancia hay. Entonces, para eso, ¿qué es necesario? Pues habrá que mejorar y modelar las terminales existentes y la gestión de estas terminales.
habrá que ejecutar nuevas terminales intermodales en puntos estratégicos próximos a orígenes y destinos de carga, con buena accesibilidad y conectividad. Y en cuanto a los trenes, actuaciones que favorezcan la interoperabilidad de las maniobras y con la red española con la europea. O sea, hay que irse adaptando a este transporte intermodal de forma que adaptemos también nuestras infraestructuras existentes. Bien, vamos a ver un pequeño vídeo, a ver si funciona. No, tienes que darme tú. Tienes que dar tú allí. No me funciona. Bien, aquí vemos un vídeo de intermodalidad en la cual, lógicamente, está muy bien hecho la carga y descarga. Se carga el camión en una estación origen, se carga el tráiler. Este tráiler hace el primer recorrido, digamos, desde el punto de origen hasta el ferrocarril, la carga del ferrocarril. Aquí hay una estación intermodal, lógicamente adaptada. Hay más métodos, esto es uno de ellos, pero hay más métodos. Vamos a exponer uno. Estos son vagones especiales de mercancías en los cuales carga el tren, en este caso los contenedores, hace el recorrido largo, digamos, el ferrocarril. El ferrocarril va más rápido que los camiones. Ahora los camiones están limitados todos a 80 por hora, ¿no? El ferrocarril, hemos dicho que vaya a 220 si puede ser. Vamos a poner a 120, pero ya es más que 80. Este ferrocarril llega a su destino. Aquí hay un método de descarga que ya está funcionando, Moller. Carga el camión y llega el camión al punto de destino. Bueno, estos son, digamos, hablando un poco, ahora mismo un poco, lo que se podría, por ejemplo, poner en Monforte. Por ejemplo, incluso también la estación de mercancía de Lugo. Si esto se hace por el futuro y si captamos esa mercancía, que es lo más importante. Es que no funciona bien el sistema. Bien, entonces, hemos visto un modelo de transporte no acompañado, o sea, hemos visto carretera ferrocarril. En este caso, el trayecto lo realiza en ferrocarril, únicamente transporta la carga. Hemos dejado la cabeza del coche fuera, pero transporta la carga. Hay mayor cuota de mercado, lógicamente, con este método. Repito que requiere técnicas de organización de infraestructuras para poder garantizar este manejo de las unidades de carga. Hay que tener camiones aptos para el transporte de cargas móviles y semirremolque. Hay ventajas e inconvenientes, pero bueno, estamos ahorrando, digamos, un transporte por carretera y pasando mucha carga al ferrocarril con sus ventajas. Bien, aquí vemos otro modelo. Aquí, en esta fotografía, que vamos a ver también un vídeo, ya no van únicamente las cargas, aquí va el camión entero. El camión entero se ha subido al ferrocarril, es lo que se llama autovías ferroviarias. El día 20 de este mes, España inauguró la primera autovía ferroviaria entre Barcelona y Bettemburg. Aquí va el camión sobre el tren. Claro, incluso si ahora vamos a ver un vídeo, en el propio tren van los choferes, con lo cual al llegar a su destino simplemente se desalen del camión y van a donde tengan que ir. Para recorridos importantes, imaginemos una carga que salga de un puerto o del puerto seco de Monforte en condiciones adecuadas y que vaya a Francia, pues va el camión subido en el coche. Por ejemplo. Por ejemplo. Y van y vienen, no solamente hablo de ir y venir. Hay muchos que pueden venir y descargar en el puerto de Ferrol, de Coruña, de Vigo. Se están ahora mismo, el tren, esto se llama autopistas ferroviarias porque realmente es una autopista porque van muchos camiones.
Imaginemos un tren de 750 metros lleno de camiones, por ejemplo, o de camiones y contenedores que se pueden alternar. ¿Hay problemas ahora mismo con esto? Pues sí, hay problemas no grandes, pero puede ser que los gálibos existentes no sean adaptados para este tipo de transporte. Habrá alguna adaptación, digamos, sobre todo en las plazas, en las playas, en las estaciones, pero bueno, cuando se haga el proyecto, si vamos a intentar utilizar este medio de transporte, habrá que adaptarlo. Bien, vamos a ver aquí otro vídeo también parecido a este. En este vídeo, bueno, empieza con una congestión, con lo cual, bueno, esta parte es anecdótica, hay una carretera completamente congestionada, los camiones no pueden pasar, el tráfico, digamos, de carretera está totalmente congestionado, las cargas de los camiones se han parado, ahí está la carga que tiene que llegar, porque os repito que la carga, la mercancía tiene... Bueno, aquí vemos el tren, aquí hay un vagón de pasajeros y aquí vienen los camiones. Todos estos, digamos, inconvenientes, el camionero los va soslayando y se hacen camiones largos. Esto ya existe, está existiendo. Ahora en España se está implantando, ya os digo que el día 20 de este mes pasado, creo que fue el primer autopista ferroviaria que salió desde Barcelona a Bettemburg. Bueno, otro vídeo. Esto es la continuación. Bien, ¿cómo se soluciona esto? Pues vamos a ver un detalle. Bueno, esto se repite un poco, pero bueno, vamos a verlo otra vez, porque es que ahora vamos a enlazar qué tipo de vagones hacen falta. Hay muchos tipos. Estos vagones se han ido adaptando cada vez más a la red existente, con algunos condicionantes. Y aquí vamos a ver un poco, vamos a ver, aunque sea, esto no se repite un momento. Aquí vemos un poco este vagón. Vamos a ver un pequeño... Aquí ves un sistema de carga. Que tiene sus ventajas y sus inconvenientes. Bueno, esto es un poco, a lo mejor es un poco lento. Aquí veis un momento cómo se dispondría una solución de carga y descarga con estos. Habría que poner, claro, en las nuevas estaciones de mercancías, pues habría que disponer estos sistemas caso de llegar a esta combinación. Bueno, creo que vamos a pasar al siguiente. Pasa al siguiente, porque aquí ya esto no es interesante. Este es un detalle de la... Pasa al siguiente. Bueno. Bien, hemos visto aquí el transporte de carretera ferrocarril acompañado. Aquí digamos que los trenes ferrocarriles son fácilmente cargados y descargados, apropiado para trayectos de corta o media distancia entre 200 y 400 kilómetros y recomendable cuando el transporte debe ser rápido. La desventaja de un tren carretera es que va a llevar mucho peso muerto. La tara se paga también. Claro, si subimos el camión entero, estamos pagando más tara que si solamente sube la carga solamente, el contenedor. También el gálibo ferroviario, me he dicho anteriormente, que puede tener algún problema. Bueno, esto se repite todavía, no sé por qué. Bien, ¿es interesante captar mercancía de la carretera al ferrocarril? Pregunta. ¿Sería aplicable y beneficioso realizar esto en el transporte en Galicia y Lugo? Otra pregunta. ¿Sería factible hacer esto en el ferrocarril en el tramo Betanzos-Lugo-Monforte al corredor atlántico? ¿Qué mercancías se pueden captar en esta línea? Pues las mercancías procederían
de empresas de la zona de Ferrol y de los puertos de Ferrol, Coruña, con destino, hemos visto, desde Europa, norte de España, Aragón y Cataluña. Mercancía a otras empresas, producción Puerto del Cantábrico, que también se podrían, digamos, en principio, captar desde lo que es Lugo. Y mercancías propias generadas en esta zona. Bien, aquí, haciendo un análisis del tráfico, de la A6, que es por donde pasan las mercancías, pues vemos que sí pasan mercancías. Aquí vemos que la mercancía de los pesados, que son los camiones, pues aquí vemos en las mercancías, a la altura del CEAO, hay 3.269 camiones día. O sea, vehículos pesados día. Son principalmente camiones. Eso es del año 2017, la IMD. Luego sí hay mercancía. Sí hay mercancía. Ahora, va por carretera. Vamos a suponer, como están hechos estudios ya, de que un 10% de estos vehículos se pudieran trasvasar al ferrocarril, con alguno de estos métodos que hemos visto, por ejemplo, anteriormente. Bien con contenedores, bien el vehículo completamente. Un 10% son 325 camiones. Eso llena un tren, o más de un tren. Ahora, falta la gestión. ¿Qué hay que hacer? Hay que gestionar, hay que realizar mejoras, desde luego, en toda la infraestructura, tanto de vía como de estaciones de mercancías, para poder, digamos, engañar, no vamos a decir engañar, engolosinar a que los transportistas dejen el camión y cojan el ferrocarril. Pero hay que ponerles el caramelo bien puesto, si no, desde luego que no vienen. Bien, estas vías tienen otra utilización. Aparte de mercancías, vamos a hablar de los viajeros. Hay que utilizar también en la misma vía un tráfico mixto de mercancías y viajeros. ¿Es esto posible? Pues en nuestro caso, que no solamente es que sea posible, es que de imperiosa necesidad utilizar esta vía también para tráfico mixto. Hay ventajas e inconvenientes. Hay mayor rentabilidad en las líneas, lógicamente, ya que estamos llenando la vía de tráficos tanto de mercancías como de viajeros. Los viajeros habría que buscar circulaciones, o sea, surcos de circulación, de forma que se compatibilice ambos tráficos. Por la noche, por ejemplo, mercancías y por la mañana los viajeros, buscando, digamos, pues una mejor, digamos, distribución de los tiempos de tráfico. Hay un uso compartido de grandes infraestructuras, con lo cual se minimiza también el impacto ambiental y mejoran los costes de explotación al haber, digamos, más carga de trabajo sobre la misma vía. ¿Hay inconvenientes? Sí, puede haber pérdida de capacidad, sobre todo en la mercancía, a compatibilizar ambos tráficos, pero vuelvo a decir que para eso hay que estudiar los surcos de circulación, de forma que se cojan los mejores y más idóneos momentos para meter las mercancías. Hay condicionantes de trazado, quizás sean más rigurosos ahora mismo los peraltes y las pendientes y las rampas. Las bandas de mantenimiento también se reducen. Las bandas de mantenimiento se refieren al tiempo, generalmente por la noche, en las cuales hay que proceder al mantenimiento de la vía, para la cual hay que parar el tráfico, el balasto que hay que reponer, etcétera, etcétera. Hay una menor fiabilidad también en los servicios, pero yo creo que hay que tener en cuenta ventajas e inconvenientes y sopesarlos y ver qué es lo que se puede hacer. Bueno, aquí he puesto un cuadro en el cual se compatibilizan los trenes de mercancías con los de viajeros, depende de las velocidades. Una máxima de 220, que es lo que hemos dicho que sería adecuado, 200, 220, lo que sea adecuado para ese tipo de ferrocarril. No vamos a pedir grandes velocidades. Esto no es un AVE, como dijimos antes, o dijisteis antes. Esto es un tren rápido. Sí. Bien, pues estos son... Y por último voy a hablar de la vía métrica, en la cual, pues, estas son las características, estas son las estaciones. Simplemente hay que hacer una actuación de impulsión, no de simple parcheo como se está haciendo ahora, sino de una actuación de impulsión.
en la cual se conectan los puertos, la fachada del Cantábrico, todos los puertos, con el tren, rectificar el trazado, corrección de curvas, ensanche de plataforma, actuaciones en puentes, reajuste de gálibos, electrificación de la línea, inversiones urgentes. Bien, y por último, no sé, esto ya sería, digamos, una aleluya o una cosa que es importante una conexión de la red del Cantábrico con Lugo, de forma que, por un lado, Lugo deje de ser ese punto, digamos, ese punto terminal, y, por otro lado, la línea del Cantábrico se puede unir también al corredor del Atlántico directamente. Por último, intentar estudiar una conexión ferroviaria de Lugo con Santiago, que es la única capital gallega que no la tiene. Y nada más. Pois moitas gracias, César. A verdade que foi, creo que, moi interesante. Daría para seguir charlando e debatindo e poñendo en común, pero que sí creo que quedou claro e manifesto é a necesidade de non seguir perdendo o tempo, de non seguir perdendo o tren, de que levamos anos perdidos e, polo tanto, non podemos quedarnos atrás. É importantísimo reivindicar as infraestructuras. Se dixo aquí que había que poñerse en contacto coa Xunta, con Fomento, con Adif, con Renfe. Nos, créame, o estamos facendo e o seguiremos facendo, porque o importante é que Lugo non perda o tren e, polo tanto, seguiremos reivindicando. Son casi cerca das 10 da noite. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta. Se non, si, unha mao levantada por ali ao fondo. Sí, sí. El problema é que todos os ilustres ponentes que están aí ignorándolo. Paco. É un tercio da provincia, a parte máis da provincia de Málaga Norte, está ignorada destes proxectos todos, e non vi por parte dos ponentes ninguna propuesta para interconectar o corredor atlántico. Hai que ter en conta que Bueno, al final, son 60 millóns de habitantes que consumen e producen produtos e que non temos vía ni de entrada ni de salida coherente con eles. A salida dos ferros, sí que sí, estoy de acuerdo perfectamente, que se están utilizando van a seguir sendo cosas. O Brexit non quer decir que vai a ser unha frontera definitiva. Vai a seguir facendo con él. bien, yo creo que al final, un poco de prisa, porque me habían dicho que quedaba poco tiempo, pero sí que expuse una conexión directa entre Lugo y La Mariña, y además por la zona de Barreiros, Ribadeo, bueno, por decir una zona. A lo mejor usted no es de por esa zona. Pero sí que es importante. Para mí, vamos a ver, la vía de la costa cantábrica es fundamental. Está uniendo puertos como el de Alcoa, San Ciprián, puertos importantes. Los otros puertos también son importantes, y yo creo que tiene que tener una fundamental. Y como usted dice, es la zona más productiva que tiene Lugo. Y Lugo no puede abandonar esa zona. Además, no le interesa abandonar esa zona. No es que no puede, es que no le interesa tampoco, porque se pierde esa sinergia comunicativa entre dos zonas que quedamos aislados. Desde luego, si no se hace esa vía, que espero que sí se llegue a hacer, habrá que insistir. Una vía con todas las condiciones. No un parcheo, como dije antes, no un parcheo. Eso no vale. Una impulsión de verdad que tire eso para adelante y que impulse a toda la comarca. Y si no hacemos esa comunicación, pues a lo mejor salís por Asturias, a lo mejor, por decir un caso, no sé. El otro día Alumina tuvo un problema porque se le cayó una carga de aluminio porque falló la vía, creo que en Asturias. Alcoa está ahí también. Y queremos que siga ahí, ¿no? Se quiere que siga ahí. Pues no podemos evitar las infraestructuras. No solamente la energía eléctrica, es que también tenemos que tener infraestructuras. Aparte, eso puede, digamos, crear a su alrededor un hinterland en el cual se creen más infraestructuras. Estoy de acuerdo que esa línea que no se puede olvidar, es importantísima y que tiene que tener una conexión con el corredor atlántico. En todo caso, empezabas a dar
pinceladas al final da intervención. Tamén Xosé Carlos falaba de que tamén eu tiña previsto, que pasa que a veces a limitación do tempo non dá para falar de todo. Quería facer tamén unha puntualización, Xoán. Eu, se me permitide rapidamente, gracias Lara, quería aclarar unha cousa, se me permitís tamén aclarar as cousas que dixeron aquí rapidamente, non? E son máis interesado en que sexa rápido, que ainda teño 200 e pico kilómetros e non teño tren para ir a Vigo. Vamos a ver, estamos falando do corredor do Atlántico. Estamos falando das líneas que comuniquen os principales núcleos habitacionales ou os principales, en este caso, portos. Non estamos dicindo que no Cantábrico non teña que haber nada, por lo tanto son cosas distintas. Podemos falar outro día con calma do Cantábrico. Pero para adiantar unhas pinceladas, primeiro, o que temos que saber é que tipo de comunicación queremos para que tipo de masa crítica, que tipo de población e até onde. A liña FEBE, que é unha especie de parto de vellos tempos, verdad? É unha liña que en principio comunica con Asturias, porque despois para diante xa non comunica, hai problemas orográficos. Por lo tanto, se estamos falando dunha comunicación polo Cantábrico, o que estamos falando de unha media distancia, prácticamente dun metrotren, que hai que facelo, que hai que modernizarlo, pero estamos falando dunha dinámica distinta. Nin todo é ave, nin todo é mercadorías, e que hoxe estamos falando das principales conectividades. Hai outras que podemos falar. Podemos falar das conexións, por exemplo, da área metropolitana de Vigo. Nos, por exemplo, defendemos a saída sur de Vigo, que é unha saída que aforra en torno a 20 minutos na conexión con Portugal, pero non que se levanten as vías que hai, sino propoñemos un metrotren que comunique Vigo con Chapela, Redondela e cos polígonos de Vigo que están en Porriño para sacar carros dunha autovía que a máis en tempo chamase a Autovía da Morte pola siniestralidade que tiña, verdad? E que eso quede como un método. Por lo tanto, non estamos falando de que o Cantábrico non este comunicado, pero estamos falando de que tipo de comunicación, para que tipo de servicios, para que cantidad de poboación, para que sexa sostible e que comunique. E aí xa falamos dunha dinámica distinta, que ten que habela, pero eso xa sería o obxecto de outra conferencia, verdad? Outro debate. Pero non é que non se quera facer. Eu son partidario que se faga, pero non falamos do mesmo para todos porque as fisonomías non son iguales. Eu, se me permites, Lara, moi rapidamente, si quería facer algunhas aclaracións, porque algúns comentarios poden dar unha visión un pouco pesimista, non? Comentolle a César, que estou de acordo con todo o que el dixo, comento unha cousa. Decía, por que o corredor non é Coruña-Lugo-Monforte? É moi simple. Cando o goberno español plantexa o corredor, plantexa Coruña, Vigo, Ourense, Monforte por dúas razóns. Primeira, porque a única posibilidade de que toque as 4 provincias. E claro, aquí falamos de provincias, non de cidades. E ese formato toca as 4 provincias. E deixa Lugo a un espacio moi pequeno que será modernizado, pero que non precisa dunha cantidad de fondos europeos como corredor para modernizar ese tramo pequeno. Xa pode ser perfectamente, e estamos traballando para que así se... Entre Lugo e Monforte? Non, entre Lugo e... Non, Lugo e Monforte. Eu te falo de Lugo e Monforte. O tema de Coruña tamén estamos falando no saco goberno e nos orzamentos xa había unha partida. Por lo tanto, non todo ten que ser fondos europeos, tamén unha parte que son fondos nacionales. Ou incluso en fondos europeos, non todo ten que ser fondos de Conecta Europa, tamén poden ser fondos estruturales. Por lo tanto, non estamos falando de que non vaya a pasar. E segundo, porque o que inicialmente iba a ser Monforte, Barco, Ponferrada, etcétera, etcétera, aceitamos que fora eso porque eso resolve tamén o problema da conexión con Portugal. Mirade na escala que eu falaba antes. E por esa razón, pero eso non quere decir que vaya a ser o único que se faga en absoluto. Nós o que temos moi claro, e o estamos falando con o anterior goberno, con este goberno e co que veña, sexa quen sexa, bueno, sexa quen sexa non, porque se veñen algúns non vale a pena falar con eles, verdad? Eu, que queredes que vos diga, son máis partidario do dicionario María Moliner que do de Vox. Pero, en todo caso, falando con xente sensata coa que se poda falar, vamos a defender o corredor que xa está aprobado e va a recibir fondos europeos coa liña Coruña, Lugo, Monforte. Iso para que non haxa ningunha dúbida. E despois quería aclarar algunhas cousas, en fin, que me gustaría matizar. Primeira cuestión, moi rapidamente. Se falaba de que o problema era Renfe, que había que convencer a Renfe. Non, disculpa, non. Non hai que convencer a Renfe, non hai que pedir a Renfe.
hai que facer unha liña competitiva para que veñan os privados e haxa competencia. E entonces Renfe xa carga as pilas. Sabedes por que nos estamos traballando con Arriba? Que a división española de la Deutsche Bahn alemana. Van, no Bank, van. Porque lles interesa explotar a liña Coruña-Porto nos parámetros que falamos, porque é competitiva, porque se modernizou, porque leva máis de 2 millóns de usuarios. E o primeiro que dixo Arriba, que xa lle acaban de dar, por certo, non sei se xa é público ou non, pero en todo caso, xa sabemos que lle van a dar autorización ao Tribunal a Comisión da Competencia. O primeiro que dixo é 6 frecuencias diarias en cada dirección. Renfe ten 2. E entón Renfe rapidamente cargou as pilas, fixo unha alianza con Comboios de Portugal, dixo, bueno, entonces a única solución é a competencia. E a competencia, e non hai que pedir nada a ninguén, e a competencia ven cando hai pasaxeiros. E hai pasaxeiros cando o tren é moderno, é rápido e é competitivo, que foi o que falamos antes. Por tanto, Renfe non hai que pedirlle nada. Se falaba de trenes puros. En fin, eu aí, José Carlos, en fin, lamento de sentir de ti, pero a Comisión Europea non promove trenes puros. Precisamente a Comisión Europea o que está promovendo é trenes que concentren as mercadorías para que sexan rentables. Porque se faláramos de trenes puros, Galicia non tería ningún tren de mercadorías porque ningún porto galego pode encher trenes de unha sola especialidade pura. E a Comisión Europea, e iso, sin sobre todo mundo coñecerá, pero eu coñezo moi ben, non é a política por onde pasa. Se falaba do tempo para o que vamos a tardar en disfrutar o tren. Non. Se facemos ben as cousas e se presionamos a quen salga das eleccións, o tempo para que o AVE poda chegar a Lugo nunha velocidade razonable e en un tempo competitivo, falamos de 45-50 minutos, é de 5 anos. É de 5 anos. 5 anos é o tempo que se pode tardar unha vez que se aprobe o estudio informativo previo, por iso creemos que o estudio informativo previo salga neste ano. A partir do 2020, 5 anos é o tempo que se pode tardar en facer esa obra. Claro, se sacan toda a obra nun concurso único non, pero que suele facer a DIF é sacalo en varios tramos para que traballen ao mesmo tempo. Se falaba do tempo que tardaremos. Mira, Churchill decía unha cousa. E non é que sempre se cita Churchill, pero en este caso é que o dixo Churchill. Os políticos pensan nas próximas eleccións. Os estadistas pensan nas próximas generacións. Cando falamos do conxunto da modernización, cando falamos do desenvolvemento, temos que falar nas próximas generacións. Por iso, algúns das próximas eleccións nos importan máis ben pouco. Para acabar, dúas cousas que teño interés tamén en decir. Primeiro, a competitividade dunha liña se mide en tempo, non en distancia. Eu tiven que ir en unha ocasión a Malta, e fun a Malta por Frankfurt. Vaya volta din, non? Sí, pero cheguei 2 horas antes, ou en 2 horas menos de tempo, que na liña que tiña que ir hasta un porto mediterráneo e dali tiña que ir a Malta. Cal era a cuestión? Eran as conexións. Hoxe en día, isto non se mide en distancia, se mide en tempo. Non é o mismo, cando falamos das infraestructuras, a velocidade que ten que ter e, polo tanto, as obras que ten que ter unha liña xa existente para que as mercadorías recorran 600 km até Madrid, que o que ten que ter unha liña que hai que modernizar para que as mercadorías recorran 2000 km a París. Non é o mismo. Por iso hai que apostar donde hai que apostar. E o precio ten que ver coa masa crítica. Se ti de un produto faz 10 exemplares, te costa 50 euros. Se ti de un produto faz 1000 exemplares, te costa 5 euros. Por lo tanto, canto máis masa crítica teñamos e máis trenes sexan competitivos, máis va a baixar o custo. Isto é tal. A rede convencional non hai que levantala, ten que quedar para proximidade. Nós, por exemplo, entre Castela e Portugal estamos defendendo que a vía do Lusitania, cando haxa o tren de alta velocidade de Lisboa a Madrid, quede para a conexión de competitividade entre a beira alta de Portugal e a zona limítrofe de Salamanca, e tamén para mercadorías. Citroën ten un barco a San Nacer, e Citroën ten un tren que carga diariamente de coches, porque o polígono logístico e a estación de Citroën non está en Vigo, en Balaídos, está a 15 km en Porriño. E se o corredor do Atlántico sale de Aveiro e pasa por Mangoalde, é exclusivamente porque en Mangoalde está a fábrica portuguesa de Citroën, por tanto Citroën sí utiliza o tren. Acabo. Se decía Xosé Carlos que Galicia é Fisterra. Bueno, sí, evidente, pero Galicia non é o fin do mundo. Mira, de Algeciras a Madrid
En Google Maps hai 650 kilómetros. De Vigo a Madrid, o de Coruña a Madrid, en Google Maps hai 602 kilómetros, 48 menos. Hai un AVE. E tuvo que pasar de Espeñaperros. E de Espeñaperros, técnicamente, non era máis sinxelo que cruzar a Canda ao Padornero, verdad? Entón, cal era a diferencia? Vontade política. Vontade política. Así que non pensemos que estamos no cu do mundo, que isto é... Non, non, querer é poder. E se hai políticos que queren, ou que lles facemos que queran, vamos a poder. Porque estamos a 48 kilómetros menos de Madrid do que está Algeciras. E Algeciras ten corredor mediterráneo, ten corredor atlántico e o vértice dos dous ten AVE a Madrid e tuvo que superar moitas máis, ou polo menos as mesmas, dificultades orográficas das que o AVE galego. Cal foi a diferencia? Os políticos andaluces e os políticos galegos. Así de simple. Gracias. Moitas gracias. Pois, si es parece, dada hora, vamos a dar por concluído a xornada do día de hoxe. Vemos que o tema é moi interesante, daría para seguir debatindo, incluso confrontando tamén entre os propios poñentes, e, por lo tanto, que é un debate moi rico. Agradecer aos tres poñentes a súa participación e ilustración, agradecer a CEL e a plataforma Lugo Non Perdas o Tren pola súa iniciativa, as administracións aquí presentes, sobre todo a Diputación Provincial, por deixarnos este espazo, sobre todo, como decíamos, por seguir defendendo e reivindicando, porque por riba de todo, ni cortoplacista, ni partidista, ni tal, por encima de todo, para nós, está Lugo. Moitas gracias. Bueno, gracias a todos por estar aquí. Creo que o diagnóstico queda feito. Ahora só queda o tratamento, non? E iso sí que vai ser máis difícil, seguro. Vamos a entregarlles uns pequenos obsequios aos poñentes e agradecerles a súa ponencia aquí.